A ver, déxame que non poño por aquí. Un segundín. Vale, xa estamos emitiendo en YouTube, vale? Cando queirades. Bueno, buenos días a todas e todos. Gracias por asistir ao pleno en estas condicións tan así desta maneira, non? Gracias aos da Diputación por non ofrecernos esta posibilidade de celebrar o pleno. En primeiro lugar, quería que todos guardar un minuto de silencio en homenaxe ás vítimas do coronavirus. As gracias foron constantes, cuidamos das máis, nas medidas oportunas. Entonces, empezamos con un minuto de silencio. Eu penso que xa pasou, teño o cronómetro do ordenador, penso que xa pasou un minuto. Tamén un aplauso para todas aquelas persoas que expuñaron a súa vida en defensa da saúde dos demais. Un aplauso a todos, tú mismo tamén. Un aplauso. Bueno, vale, entonces empezamos o siguiente orden do día, non? Empezamos o primeiro punto, a aprobación, se procede das actas da sesión anterior, creo que hai 3 actas, que xa teredes cada un. Entonces, o que vos pido é votos a favor, votos en contra ou abstencións. Grupo Popular? A favor. A favor. Vía? A favor. A favor. Grupo Socialista? A favor. Vale. Gracias. Entonces quedan aprobadas. Segundo punto, dación da liquidación do orzamento do exercicio 2019. Isto é, nada máis que informar. Supoño que todos teredes que se colgou xa se expresou a todos os portavoces e todos os concellais que tú estes acceso a dación da conta de liquidación do orzamento. É nada máis que dar cuenta ao pleno, que non hai votación ni nada. Ese é o segundo punto. Non sei se tedes que preguntar algo. Non, nada, pola nosa parte, nenhuma pregunta. Vía? A nosa tampouco. Vale, gracias. Bueno, entonces pasamos ao punto terceiro, que é a dación da conta do informe sobre reparos e principales anomalías en materia de ingresos do exercicio 2019. Bueno, dación, xa se tedes tamén o documento. Algo que objetar, algo que dicir, algo que preguntar? Non, nenhuma pregunta. Vale, gracias. Entonces pasamos ao punto 3, dación da conta de informes sobre reparos e principales... Para non ser o 3, non, perdón, o cuarto. Dación da conta de informes sobre o control interno. Tedes a documentación? Algo? Nada, bueno. Vale. Pasamos ao punto 5. O punto 5, que é o orzamento 2020. Supoño que teredes todos o documento que se vos pasou con toda a documentación. Anexa, algo? Intervir? Sí, non sei, nesto temos que fazer votación tamén, non? Sí, este sí. Decímolo agora ou expoñemos despois? Non, agora. Espera. Sí, agora. Vale, pola nosa parte, os orzamentos vamos votar en contra. Un pouco, creo que pode estar de acordo calquera persoa que os poida ver neste momento. É un momento complicado, por coherencia, creo que se debe levar unha partida para o tema do COVID. Unha partida para sufragar algúns dos gastos ou as axudas que poida haber neste concello. Eu creo que é o prioritario ahora mismo, a parte do resto de inversións que se van a facer neste ano, que por
un pouco por reparto equitativo entre parroquias, tamén vemos unha lixeira diferencia entre unhas parroquias e outras, pero sobre todo é o voto en contra pola partida do COVID que votamos en falta. Alguén máis? Intervir? Sí, bueno, nos queremos intervir. Primeiro gostaríamos facer unha pequena análise do orzamento, e incluso, bueno, con unha serie de preguntas que nos gustaría que responderan o equipo de redactor e o equipo de goberno. Tanto na como na primeira memoria que a alcaldía presenta destes orzamentos, efectivamente votamos de menos que nun momento tan relevante eu creo que da historia deste concello, como pode ser o tema do COVID, pois haxa tan pouca referencia tamén a este problema. Eu sei que efectivamente un orzamento é un proxecto vivo que en ningún momento se pode considerar como unha caixa cerrada, é dicir, ao largo de todo o exercicio, pois tempo haberá de poder modificar partidas, nese sentido, pois, aquelas que consideramos oportunas, pois terán o noso apoio por parte do goberno. Como compañeros de goberno que fomos na legislatura pasada, vostede sabe que se poden facer moitas modificacións de crédito que noutras ocasións foron criticadas, pero que realmente é a forma de funcionar dun proxecto de orzamentos. En ese sentido, pois contará co noso apoio. En calquera caso, debo dicir que estamos a finais do mes 5 xa do exercicio. Creo que un goberno en maioría teria que ter dificultade para poder sacar adiante un orzamento e, por lo tanto, non esperar a este mes 5 para aprobalo, non? Recordamos en tempos pretéritos que incluso había corporacións que aprobaban os orzamentos en decembro, ou casi en novembro. Claro, así é moi fácil, porque o que facemos xa é unha foto fixa do que pasou ao longo do ano. Por lo tanto, votamos de menos, incluso referíndome a palabras do propio alcalde que dicía que os orzamentos era ideal aprobalos a finales de ano para incluso poder optar a certas axudas ou dar en mellores condicións a certo financiamento. En calquera caso, é a primeira vez que nos toca, somos un partido relativamente xoven, é a primeira vez que nos toca opinar sobre un orzamento dun equipo de goberno alleo. Debemos decir que queremos ser útiles para o Concello. Por lo tanto, non consideramos que é útil votar simplemente en contra. Creo que hai que facer propostas. Votamos de menos nestes 3 meses que realmente non se contase con nós. Pero, sin embargo, tamén debemos dar as gracias porque certas propostas que dende vía fixemos, certas propostas que sabemos que algún colectivo tamén fixo, pois foron atendidas e veñen recollidas nestes orzamentos. Por iso, como digo, queremos ser útiles e, polo tanto, pois queremos aportar propostas a estes orzamentos e que, xa que tardaron tanto, pois que non se dilaten moito máis. E, polo tanto, enviouse por rexistro unhas emendas parciais aos orzamentos deste ano 2020, coa intención de poder expoñelas e de intentar que consensualas e que se podan aprobar neste pleno de orzamentos. Da análise do orzamento, como dicía ao principio, aparte de votar en falta partidas para o COVID, pois tamén nos chama a atención no anexo de investimentos pois certas partidas. Nese sentido, pois eu quería facer unha serie de preguntas ao grupo de goberno. Empezando pola primeira partida do anexo de investimentos,
falase do equipamento de xestión compartida do lixo co Valadouro, hai unha pequena partida de 4.000 euros. Na memoria da alcaldía non aparece reflexado en que se van a gastar este diñeiro. Sabemos que de anos anteriores na xestión compartida de lixo incluso houve investimentos que non sabemos aínda onde están, como pode ser o tema dos certos, un litixio que hai con unha empresa e que había unha partida de contenedores, de suxeita a contenedores que realmente non, pois sempre preguntamos nos plenos e, bueno, por información aos veciños, porque gustarían saber que foi deles e, por lo tanto, tamén saber en que se vai gastar esta partida. En canto á conservación do patrimonio, entendo que é esta é unha partida que xa ven dende o ano 17, polo programa do 1,5 cultural. Gustaríame saber se tiveron algunha contestación por parte do Ministerio do antigo Ministerio de Fomento. En canto á ampliación e reposición de sinais, estes 3.000 euros, a min gustaríame que, bueno, que se utilizasen en algo máis que para espellos. É verdade que cando vai polos camiños rurais, pois agora de repente hai unha moda en espellos que noutro tempo foron criticadas estas modas, e que a verdade é que a min me chama relativamente, bueno, nos chama relativamente a atención. E tamén me chama a atención a seguinte partida, que é a compra dun cortacéspede. 31.000 euros nun cortacéspede, non vou entrar a valoralo porque non sei que modelo é nin que funcións ten, pero sí que vou entrar a valorar en que, xa que van a gastar 31.000 euros nun cortacéspede, pois que eso revirta no bon cuidado dos espazos verdes do Concello, que desafortunadamente a día de hoxe non se está facendo. Dá pena moitas veces ver como está o parque, como están as aceras, moitas veces, bueno, son os propios veciños os que teñen que facer estas limpezas. Por tanto, xa que se fai esa inversión de 31.000 euros, que sexa de proveito e que a partir de agora signifique que, aparte de instalacións deportivas como pode ser o campo de fútbol ou outras de ocio como a piscina, pois tamén os nosos parques e os nosos espacios verdes teñan cuidados como realmente se merecesen. O feito de que durante o confinamento a xente non pudese sair á rúa non quere dicir que se deixe de cuidar os espacios públicos. Despois hai unhas partidas correspondentes ao Plan Único do ano pasado, non vamos a entrar a valorar, e onde si vamos a entrar a valorar son dúas partidas que nos parecen realmente que chaman a atención, que é o orzamento que se dedica ao investimento da Escola de Lagoa, da Escola da Pinguela concretamente. En total son 131.000 euros, creo, aproximadamente, que supoñen casi o 30% do orzamento de investimentos que se van a utilizar única e exclusivamente nun local social. Entón, un local social é máis nunha suposta vivenda, o programa de vivendas baleiras que nun pleno anterior xa falamos, que debo recordar que xa existe unha escola habilitada como vivenda neste Concello, que, sin embargo, non está posta a disposición como vivenda, que é a Escola de Nenas, a Escola de Adelán, que ten unha vivenda totalmente habilitada. En calquera caso, parecenos unha exageración que se gasten 131.000 euros neste local social, e sobre todo neste momento onde consideramos que hai outras necesidades, e tamén porque estamos falando dunha construción que ten apenas 130 metros de superficie en planta sobre o terreo, polo cual estamos falando dunha inversión de 1.000 euros por metro cuadrado que nos parece, cando menos, excesivo. Digo con toda a prudencia, porque tampouco vin o proxecto, e, polo tanto, tamén gustaríame saber o que inclui este proxecto para ter este orzamento tan alto. Respecto ao resto das partidas que aparecen, pavimentación de accesos, PEN, entendo que son partidas que teñen que ter estas cuantías polo tema da Deputación, o sea, tanto do Plan Único da Deputación Provincial como o Plan de Estructuras Municipais do PEN, e non vamos a entrar a valorar.
Sí que entraría a valorar investimentos como o tema das piscinas municipais, que cando teña a palabra para defender as enmendas, pois lle dedicarei un momento. Entendo que existen investimentos que facer nas piscinas municipais, pero a día de hoxe tamén temos que mirar se non hai outras partidas máis importantes onde gastar estes 21.000 euros, cando incluso vai ser complicado, ou non sei que planes teñen, por iso eu pregunto, a propia apertura da piscina, polo feito das medidas higiénico-sanitarias que hai que tomar, incluso de temas de aforo que hai que tomar este ano para que se podan abrir, non? Agradezo, por outra parte, que se tivera en conta a nosa proposta de instalar un desfibrilador. Insisto, agradezo. Entendo, como corríxame despois se me equivoco, que a adaptación de parques infantís se refire a unha auditoría que se fixo dos parques infantís deste Concello e supoño que terían algunha deficiencia. Esta é basicamente a valoración do capítulo de investimentos. Cando presentemos as emendas, como dixen no momento, pois faremos referencia a outras partidas do orzamento que nos consideramos que poden revertir noutras máis necesarias neste momento, sobre todo debido á chamada nova realidade que vamos a vivir tras esta pandemia, non? Hai que darse conta que estamos que o COVID-19 chegou como un tsunami e de momento estamos na ola. Cando se retire a ola veremos o que quedou debaixo, non? Entón, é cando realmente vamos notar as consecuencias do COVID. Agora as consecuencias notaron, desgraciadamente, os afectados, os enfermos, os contagiados e, desgraciadamente, para as familias que perderon algún ser querido, pero cando se retire esta ola, notarase na economía de moitas familias e, como non, das familias do noso Concello. Non sei se prefire que faga referencia agora ás enmendas ou prefire contestarme a esta análise do orzamento. Non, as enmendas, podes votar a favor das enmendas ou votar en contra e voto. Entón, se defende as enmendas agora, é hora de presentar a emenda aos presupuestos. Está elaborada. Vale, pois, non digo por se quere, por se quería facer un comentario a esta análise. Respecto ás enmendas, non sei, entendo que non todos os compañeros as teñen e, polo tanto, vou pasar a súa lectura do seu comentario. Presentamos un total de 7 enmendas parciais ao orzamento municipal. Como se sabe, as enmendas deben estar presentadas en prazo e forma antes da súa deliberación. A emenda número 1 corresponde coa creación dun programa de axudas para que o tecido productivo local se adapte á nova realidade xerada pola pandemia do COVID-19. Como verán, a maioría das enmendas van ir relacionadas co COVID-19. A descripción da emenda é observando a existencia de partidas de gastos que non se van poder executar debido ás actuais circunstancias xeradas pola pandemia do COVID-19. Desde Vía Alfoz propoñemos a creación dun programa de axudas necesario para que o tecido productivo local se adapte a esta nova realidade. De todos é sabidos que a nova situación vai mudar tanto as necesidades como a forma de traballar do noso tecido productivo. Esa nova realidade vai requerir das empresas novas formas de desempeño, por exemplo, el traballo, as reunións telemáticas, etc. Tamén novas formas de acceso aos clientes, como portais web, servicio a domicilio, etc. Así como novos investimentos para adaptarse aos protocolos na súa produción, a novos protocolos na súa produción, como pode ser o uso de EPIs, distancias interpersonais, o uso de mamparas, a adaptación de instalacións, etc. É por iso que desde Vía propoñemos unha línea de axudas transversal. O tecido productivo de Alfoz non está englobado en tecidos moi definidos, é dicir, non hai un gran sector comercio, non hai un gran sector gandeiro, senón que hai moitos sectores diferentes. Por lo tanto, queremos que estas axudas, este programa de axudas, sexa un programa transversal e chegue a todo o mundo. É dicir, que recolla todos os sectores productivos do Concello, desde o comercio, a industria, a agricultura, a gandeiría, o sector forestal,
o turístico, a hostelería, é dicir, todos, tanto autónomos como pequenos produtores, como calquera tipo de empresa sentada no noso concello, pois teña acceso a este tipo de axudas. Serían o xeito das axudas calquera tipo de investimento que se considere necesario para adaptar a empresa ou adaptar a produción, sea un autónomo, a novas realidades. É dicir, calquera necesidade que a empresa tuvera as que falei antes, como pode ser a imposición de novos protocolos de produción, é dicir, pois ter que facer instalacións para reunións telemáticas, para portais web, para servicios de venta, etc. Calquera investimento que se considera necesario para adaptar as empresas á nova realidade, pois esteña incluído dentro destas axudas. Para facer frente a esta primeira emenda, pois consideramos que a partida se debería incluir no capítulo de transferencias correntes e consideramos que propoñemos un importe de 39.000 euros e o coste desta partida financiaríase coa reducción de outras partidas do orzamento, como de subvencións a festas e feiras. Algúnas delas xa sabemos que, aínda que están no orzamento, sabemos que non se van celebrar, e outras, puxémonos en contacto con algún colectivo, pois están moi próximos a anunciar tamén que non se van celebrar. Tamén a reducción ou a transferencia de crédito de outros gastos diversos correspondentes ao programa de ordenación turístico, polo mesmo motivo, porque non se poden facer é moi probable que non se fagan certas celebracións, e tamén completado coa unha partida de fondos propios, que agora mesmo está no capítulo orzamentos, a que me facía referencia antes, que é a da piscina municipal. Consideramos que non é unha partida prioritaria, e máximo cando non sabemos neste momento se, polo menos, pola parte de Vía dudamos se vai ser viable a súa apertura durante este ano. Se para esa apertura temos que gastar 21.000 euros para adaptar as instalacións, máis o que custa máis de 10.000 euros o seu mantemento durante 2 meses, consideramos que mellor gastados estarán en axudar ao noso tecido productivo. Sobre todo vendo as cifras de xente, de empresas que tuveron que ir a un ERTE no noso concello, ainda sendo un concello pequeno, e que nestes momentos non poden traballar. A emenda número 2 é unha emenda relativa á redacción dun plan especial para crear solo urbanizado con destino a uso industrial. Esta é unha partida que aparecía nos orzamentos de anos anteriores. Non entendemos como nos programas electorales, eu creo que dos 3 partidos que formamos parte da corporación, existía esta necesidade e que non sexamos capaces de poñerlo nun orzamento. Por lo tanto, eu creo que consideramos que agora é máis necesario que nunca, sobre todo por este momento de crise. Fixérase unha primeira consulta nunha reunión que se fixera en Santiago coa Directora Xeral de Urbanismo, e creo que se deberá seguir por aquel camiños, por así decirlo. O financiamento desta partida é en torno a 20.000 euros e o coste financiaríase coa reducción da partida correspondente á rehabilitación do local da Escola da Pinguela, xa que considerase dentro de investimentos, por non considerar que esta partida sexa prioritaria neste momento. A emenda número 3 é a creación dun punto de acceso público a Internet. Isto foi unha proposta que puxamos en coñecemento de moitos dos nosos veciños, sobre todo veciños que necesitan o acceso a Internet. Nestes momentos sabemos que en Alfoz hai algún punto que ten a posibilidade de ter fibra, pero moi poucos puntos teñen fibra. A maioría teñense que conectar con redes móviles 4G, o 4G non chega a todo o concello, e, polo tanto, consideramos que sempre que as condicións higiénico-sanitarias e que o COVID non o permita, pois deberá haber un local, un punto, no que pudiéramos ceder, tomando todas as medidas, repito, higiénico-sanitarias que haxe que tomar, para acceso a Internet. A nosa situación derivada da pandemia fixo mudar os hábitos de traballo, estudio
e incluso de relacións entre as persoas e a administración, e é por iso que consideramos adecuado habilitar un punto de acceso público a Internet, dotado de medios informáticos adecuados e coas garantías higiénico-sanitarias adecuadas relativas ao COVID-19, para que estudiantes, poboación en xeral, poda utilizar para o seu desenrolo personal e profesional e para a xestión de trámites telemáticos, tales como exámenes, conferencias, acceso a aulas virtuais, xestión de expedientes administrativos, etc. Ademais, isto non sería algo puntual para este momento, sino que se pode utilizar no sucesivo, non solamente como un simple punto de acceso a Internet, sino tamén como un local que permitiría realizar formación para a alfabetización digital e coñecementos informáticos para toda a población, en especial para a nosa población maior, que a mellor non ten acceso. O financiamento desta partida, que nosotros consideramos, xa que hai locales no Concello e o local non habería que construir, simplemente o habería que habilitar, pues consideramos un investimento para esta partida de 10.000 euros e o custe da mesma financiaríase a reducción da partida correspondente á rehabilitación do local social da Escola de Lagoa, que, como dixemos antes, non consideramos unha partida prioritaria neste momento. A emenda número 4 será a creación dun plan municipal de persoas maiores como complemento ao servizo de axuda no fogar. Como dicía antes, a nova situación derivada da pandemia do COVID-19 fixo mudar moitos hábitos e tamén moitas necesidades ás nosas persoas maiores, que supoñen, en gran medida, un elevado porcentaxe da poboación do noso concello. É por iso que desde Vía consideramos fundamental o reforzo da asistencia mediante a creación dun plan municipal de persoas maiores que complemente o servicio de axuda no fogar e que conte con actividades non incluídas no servicio, como pode ser, que son moi necesarias agora mesmo coa limitación de mobilidade, sobre todo para aqueles grupos de poboación máis vulnerables ao COVID-19 que se está aconsellado mellor que non esteñan en espacios públicos, non? Por lo tanto, eu creo que algunha actividade que agradecemos que desde o Concello xa se fixera, como pode ser o acompañamento a citas, a consultas, o reparto de compras a domicilio, actividades e outras actividades, pois creo que se deben consensuar neste novo plan municipal de persoas maiores e que incluso se ampliara a outras actividades de ocio, deporte a domicilio que agora mesmo os maiores non poden disfrutar. O financiamento desta partida, que consideramos non sería un gasto excesivo porque xa existe un servicio do fogar municipal e un servicio de servicios sociais no Concello, consideramos que ten un impacto de 10.000 euros e o custe da medida poderíase financiar con cargo a partidas correspondentes a persoal, financiados co plan único, así como ao traspaso de gastos do programa de Administración Xeral ao programa de Acción Social ou Servicios Sociais. A emenda número 5, que é a creación dun programa de reparto de máscaras destinadas a todos os habitantes do Concello. Tras a publicación, fai uns días, esta mesma semana, o día 19, da orde pola que se regulan as condicións para uso obligatorio de máscaras durante a situación de crise sanitaria ocasionada polo COVID-19, en Vía Alfoz consideramos que necesitamos crear un programa de reparto de máscaras a todos os habitantes de Alfoz. Para este programa contaríase tanto coas dotacións de máscaras que aportan outras administracións, como estuveron aportando desde a Delegación do Goberno, a Diputación, etc., como que se complementaría coa compra de lotes de máscaras por parte do Concello de Alfoz. Consideramos que un gasto importante, tamén o falamos con diversos veciños e consideramos un gasto importante o que van ter que desembolsar os nosos veciños para as máscaras. 5.000 máscaras compradas a través de alguna plataforma de compras das administracións 5.000 euros, poden dar lugar a máis de 10.000 máscaras, porque ainda que o precio está regulado en 97 céntimos, sabemos que a través de alguna plataforma de compra de administracións, como pode ser a Federación de Municipios e Provincias, como pode ser a propia Xunta de Galicia, non sabemos se a Diputación tamén conta con ese tipo de plataformas de compra, pois poden salir a menos da mitad do precio, por lo tanto serían moitas máscaras, non? E as familias, se as máscaras sanitarias teñen unha duración, as máquinas cirúrxicas teñen unha
duración de aproximadamente 4 horas, e van a ser obligatorias en calquera espacio público cerrado, incluso nos espacios exteriores, onde non se pode agardar a distancia interpersonal de 2 metros, pois o gasto é grande, sobre todo cando estamos vendo que é unha medida indefinida, que non está aparellada ao estado de alarma. Consideramos que ese custe de 5.000 euros se pode financiar con cargo a partidas de gastos diversos do Programa de Acción Social. Este programa, esta partida concretamente, na memoria de orzamentos da alcaldía, considerase que saiu, creo que hai uns 8.000 euros, que viña do gasto da comida da terceira idade, que se gastaría en EPIs. Eu creo que 8.000 euros en EPIs son máis que suficientes, tendo en conta que hai EPIs que tamén se mandan de outras administracións. Por lo tanto, por unha parte, poderíanse recortar parte deses 8.000 euros para poder revertir nos nosos maiores, xa que non podemos facer esa comida da terceira idade, pois revertir neles mesmos, pois podendo repartir tamén máscaras, non? E tamén polo traspaso de créditos en concepto de outros gastos diversos no programa de Administración Xeral que se traspasaría ao programa de Acción Social. A emenda número 6 sería a realización dun estudo sobre a xestión, mantemento e cesión dos edificios e instalacións municipais dos seus equipamentos en vista dos investimentos propostos polo equipo de goberno, entre eles o tema da Escola de Lagoa, incluso a instalación de calefacción, algo que se está estendendo nos últimos anos. Pois, en vista destes investimentos, consideramos que despois da aprobación da ordenanza que regula o uso destes espacios, debemos realizar un estudio sobre a xestión, quen fai o mantemento, a quen están cedidos, como se deberían ceder estes espacios e instalacións municipais. Eu creo que se lle debe dar unha forma o máis legal posible, non? E para permitir, sobre todo, o acceso en igualdade a todos os veciños e colectivos. Esta partida non necesita de financiamento, pero metémola como emenda aos orzamentos para para que se teña en conta unha racionalización dos investimentos nos edificios e nas instalacións municipais. É dicir, esta racionalización quere dicir que cando se invista nun edificio municipal, ese edificio o poda utilizar o maior número de población posible, non solamente a población dunha zona determinada ou dunha parroquia determinada. Finalmente, a emenda número 7, unha emenda para garantir a información orzamentaria e fiscal á cidadanía. Desde Vía Alfoz consideramos que a información sobre a materia orzamentaria e fiscal debe ser accesible a través do portal de transparencia da nosa web municipal para que calquera cidadán poda coñecer onde se destina o diñeiro público do noso concello. Esta partida tampouco necesita financiamento, pero considerámola dentro dos orzamentos municipais para promover a transparencia deste documento que hoxe se pretende aprobar. Estas son as nosas emendas. Insisto, gustaríame que da mesma maneira que nós fomos constructivos no sentido de que xa estamos dicindo que non vamos votar en contra dos orzamentos, sino que o que lle estamos propoñendo son emendas parciais, gustaríanos que da mesma maneira vostedes foran tamén constructivos e puderan acoller, e agradeceríamos que puderan acoller estas emendas para un mellor desenvolvemento do orzamento municipal. Aínda entendendo o que dixen ao principio da minha intervención, o orzamento é un documento vivo e que ao longo do ano se pode modificar. Rematei a intervención. Moitas gracias pola intervención. Vou contestar punto por punto das emendas. A primeira emenda, a creación dun programa de axudas do tecido productivo, tamén lle teño que criticar, dado que nos presentou unha hora antes do pleno, e témolas que asimilar, e moitas delas supón cartos, non as cifras que pon aí. Moitas delas non son exactas as cifras que pon aí. E despois de quitar doutros sitios, como está dicindo, tamén se está contradicindo en certas cousas que estuvo explicando nas emendas.
pero máis adiante vou explicar emenda por emenda. No programa de axudas, me parece que nosotros fomos cautos desde un principio non anunciar medidas como fixeron noutros concellos, datos que despois quedaron a nada. Resulta que non pode haber duplicidade de axudas, tanto da Administración do Estado como da Administración Autonómica, e o Diputación e o Concello. Entón, como fixeron algún concello que anunciou medidas e axudas, e resulta que despois, vista a legalidade, non era posible, pois nosotros somos cautos nese tema e vamos, pois, pouco a pouco, é o que facendo o que se pode facer. Dado que hai axudas da Administración Central e Autonómica po que usted dice, tanto para a agricultura como para a industria, como para o comercio, as cales teñen competencias en esas materias, o Concello non ten esas competencias, e na lei de base de réxime legal non contempla todo eso, polo tanto, dudo moito da súa legalidade. Non. Entón, por eso, pois vamos a ser cautos, axudaremos no que seña posible a todas esas empresas e o colectivo productivo de comercio, tanto bares como no resto, pois dentro do posible é do que poidamos legalmente, que é un tema que hai que estudiar e non tirarse así, pois quedaríamos máis de dicirle que sí e despois non facer nada. Entón, o meu, cando digo que sí, se fai, cando digo que non, non, e non creo falsas expectativas que despois non se poden levar a cabo. A emenda 2, redacción dun plan especial para a creación do suelo urbano. A mí, me parece que é pouco ambicioso nestes tempos. Eso tamén podíamos poñer aí unha partida, como se poñeron outros anos, e despois non facer nada. A mí me gusta que cando unha partida se pon nun orzamento, que seña para executar e non como adorno, que apareza ano tras ano e despois que non se fai. De momento temos pedido o plan básico, no cal se contempla ali algo no que era o antigo onde iba ubicado o polígono. Pouco sirve tamén poñer, dicir, facer un plan especial para en certo sitio e resulta que non seña atractivo para certas empresas. Hoxe, coa lei do urbanismo, pois, certas empresas poden facer instalacións no Concello de Alfoz sin necesidade de facer o plan este especial. E como lle dixen antes, pois, eu vou máis alá, dado que os tempos que corren, penso que Alfoz, como centro geográfico da Mariña, debe ser máis ambicioso e que aquí que se faiga realmente unha inversión importante por parte de outras administracións, que o Concello non ten capacidade económica, eu ben, por tanto, de xestor, eu, por tanto, do SEPI, por facer un polígono a nivel comarcal. Esa é o meu plantexamento, é o que pretendo eu, o que pretendo tamén que vou ser cauto, e mentre non haxa o consenso por parte de outras administracións non pode anunciar nada. Ese era o meu fin, por lo tanto, me parece que poñer 20.000 euros e despois nos gastar, quitalos dunha partida, despois ao final de ano, que sobren aí, que haxe que facer unha modificación presupuestaria e que queden aí sin gastar. Me parece que as partidas que van son para gastar, non para figurar aí de adorno nos presupuestos. Outra emenda terceira é a creación dun punto de acceso a internet. Vai usted un pouco retrasado, dado que xa solicitamos a Comunidade Económica Europea un punto de acceso a internet gratuito para toda a población. Tamén se contradice, que dice que non se debe gastar en equipamentos como o de la UA ou as escolas. Home, eu penso que onde se debe instalar internet é nas escolas. Ten que haber uns centros sociales adecentados e cómodos para que ali se poida instalar internet e poden acceder todos os veciños a ela en unhas comunidades con garantías saludables. Resulta que a escola é unha das escolas que quedou sin rehabilitar, se arreglou uns servicios para que cumpira o mínimo, claro que aquilo non valía para entrar neles. Ali se celebran as eleccións, hai un local electoral
e despois hai unha asociación que o utiliza onde ten un montón de actividade. Entón, para facer actividades, tens que ter un local un pouco decente. Vostede que chegou tarde nese punto, ademais, se non la ponen é iso de iso. O punto 4, a creación dun plan municipal para persoas maiores. Tamén chegou tarde. Resulta que desde os servicios sociales, desde o primeiro momento, se fixo un plan para axuda a aquelas persoas maiores. De feito, hai un caso que necesitaba axuda, dado porque é unha persona maior, e se fixo xa un plan especial con cargo ao plan único da Diputación para axuda no fogar. Tamén a Xunta aumentou as horas, o que pasa que a Xunta dá unha subvención por as horas de 15 euros e o coste é superior a 15 euros, o que ten que aportar o Concello. Desde o momento, os servicios sociales do Concello ven da axuda no fogar, ven o servicio de obras, se puxo un bando onde que se dicía a todos os veciños que estiveran solos e necesitaran facer todas esas labores que dice usted, pois xa está funcionando. O punto número 5, a creación dun programa de reparto de máscaras. En principio, como vin outros concellos, se empezaron a repartir e a facer máscaras. Nosotros fomos tamén cautos no tema, dado que podía repartir máscaras nunha época que as tiñas confinado, me parecía que era incitar a xente a que deixara o confinamento e que empezara a andar por aí por libre, e despois que fixeran unha falsa sensación de seguridade e que empezaran a contagiar ou a contagiarse. Me parece que hai que ser serios, responsables e deixarse de demagoxias e hai que facer as cousas como mandan as autoridades sanitarias, non así de calquera maneira. O que dice usted de 5.000 euros para mascarillas, tal do consumo, que é unha mascarilla quirúrxica que dura para 4 horas, pois todos os días, que son 1.500 personas no Concello de Alfoz, a unha media, ou como dice que seña a mitad, o que ten que gastar ou asumir o Concello de Alfoz para o coste diario das mascarillas, que é inasumible para unha administración local. Estamos repartindo mascarillas, en primeiro, a xente que tiña que ir traballar, e máis as empresas que nas tiñan, viñan por aquí, se que fixo a entrega das mascarillas tanto que mandou a Xunta como a Diputación como ao Goberno Central, o poderse comprobar a quen se lles entregou. Tamén se compraron a serie de os operarios de obras, os servicios no fogar, que son os principales que teñen entre os EPIs, porque tanto se teñen que protexer tanto ao usuario como protexerse. Entón, xa estamos por eso se compraron os EPIs, son EPIs caros, e as pantallas, pois, de calquera veciño que ven aquí ao Concello, que ven a falar a calquera oficina do Concello, debe estar protegido dentro do Concello, tanto o que o recibe o traballador como o veciño, non? E por iso compraron mamparas e unha serie de EPIs que va a apoiar. E tamén se van a comprar outros dispensadores de gel en todos os edificios públicos e de acceso público, que tamén estamos nisso. Me parece que usted que vai tarde no tema ese tamén, dado que as medidas que vamos a tomar para a reapertura da piscina, para a reapertura da oficina de turismo, como da biblioteca, pois se están comprando, se está facendo unha inversión e se está facendo uns protocolos para que a xente que acceda a eles teña tanto segura o traballador como os que acceden a eles. A realización dun estudio de mantemento e de todo eso. Eso hai unha ordenanza, hai que cambiar a ordenanza porque de uso, me parece que están facendo todos as asociacións uso dos locales que hai cando o piden, e moitas veces non é ceder de un local a unha asociación solo, porque ese local utilizan varias asociacións en distintas datas, en distintos acontecementos. E me parece que sería absurdo que un solo local usara unha sola asociación para, a mellor, facer unha actividade sola que fai esa asociación ao ano, e o resto do ano que teña infrautilizado. Por lo tanto, cando o reparte o Concello, o reparte a todos, e coas datas según os van utilizando os distintos colectivos do Concello.
O emenda, iso tampouco non ten nada que ver cos presupuestos ou da realización do estudio. Iso é unha emenda de gestión interna ou de utilización dos espacios, non ten nada que ver co tema dos presupuestos, supoño. Non sei como presentou esa emenda aos presupuestos, dado que non ten nada que ver cos presupuestos. Despois, a información orzamentaria tampouco ten nada que ver que iso é algo de transparencia. Os presupuestos vanse a publicar no boletín oficial da provincia, onde teñen acceso todos os ciudadanos da provincia, como fora da provincia, como o acceso ao que é os presupuestos e onde se gastan. E a cuenta general tamén dos exercicios anteriores, que na liquidación tamén teñen acceso todo. E creo que se está facendo, e de feito se está colgando no portal de transparencia do Concello, tomándose toda a información, que seña de acceso libre aos ciudadanos. Penso que nese caso, que vamos diante outros, pero bastante, non? E, de feito, este pleno tamén, que está colgado no YouTube e que poden, calquera ciudadano ver e mirar o que está facendo. Por lo tanto, eu considero que as emendas, a parte de presentalas nun plazo, nun tempo, pouco prudencial para poderlas estudiar, moitas delas chegan tarde, que xa están recollidas, son programas que se está facendo. Outras se contradicen, dado que dice que hai que poñer internet en locales sociales, e cando dice que non hai que invertir en locales sociales, me parece unha incongruencia, e non é algo serio dicir unha cousa, mas é outro ao mesmo tempo, non? E despois o tema da piscina, resulta que hai certos defectos, se corrixiron desde antes de agora, certas anomalías que tiña a piscina, que non pon o seu uso. Agora ten un tema de pintura, ten unhas instalacións na sala de máquinas, tamén hai que facer reformas, e ten outros canalós, que está caendo agua polo edificio abaixo, o cal, se non se repara, cada vez se deteriora máis. Despois tamén ten as duchas, que tamén os mandos non funcionan nin cumplen a normativa. Nosotros, por seguridade de veciños, temos que ter unhas estacións en condicións que señan útiles para os veciños. Temos pensado abrir a piscina en un principio, dado que hai esa intención de abrir a piscina, para que tomar as precaucións necesarias, pero se vai abrir. Sobre o que dicía do cortacésped, non sei se sabes, se enterou, ou se veu que se mirou o rexistro do Concello. Bueno, como estuvéramos parados, non solamente estuveron parados, tamén os de obras aquí do Concello tamén estuveron parados, non podían facer certos traballos, a herba neste tempo medra bastante. Entonces, houve que alquilar un cortacésped, dado que actualmente o cortacésped que temos non leva a herba se ten certa altura. De feito, cando hai problemas de humedade deso, se rompen as correas e ten bastante averías con frecuencia. Se alquilou un cortacésped que por 8 días que costou 1.500 euros. Se usted bota as contas das veces que hai que cortar a herba e os espacios que ten o Concello en áreas recreativas, campo de fútbol e todos os entornos de por aquí do Concello, bota as contas e penso que nun ano o precio de alquiler que xa case se amortiza, non? A parte de que as amortizas solamente se vai a contar as averías que ten o actual cortacésped, temos un gasto importante aí. Tamén o personal que anda con el, non é o mesmo que ao mesmo tempo nun día segue 3 veces máis que con ese ou máis. Que recolla a herba que quede doutras condicións. Do piso que estaban bastante abandonadas e que tiñan que facer para iso é mentira. Nosotros facemos o que nos pertenece e o que ten o que facer o particular. Non sei se refiere ás viviendas que hai, dos chalecitos que hai adosados. Resulta que preguntamos ao urbanismo se hai unha zona ali común, se é competencia do Concello, se é competencia dos veciños, da comunidade. Todos estamos fora do urbanismo, e se é a competencia da comunidade, terá que facer a comunidade como está facendo nos outros pisos, non é cousa. Despois tamén houve
se é municipal ou houve xente que plantou ali árboles, hai a dificultad para acceder á limpeza de todos. Entón, por tanto, estamos a esperar. Se é competencia do Concello, ao Concello. Se é competencia da comunidade de veciños, traio que facer os veciños. Que para iso é propiedade deles, non? Non sei se lle dixen ou se o informou de todas as preguntas, se me queda alguna, pois pode intervir e preguntarme se non quedou claro o que lle dixen. Sí, gustaríame intervir porque, bueno, eu creo que vostede se está equivocando na intención destas enmendas en moitas das respostas. Creo que é moi suspicaz con as respostas que me está dicindo, porque eu para nada me estou referindo, por exemplo, neste último punto, aos chalés adosados, porque sabe perfectamente, a parte que non depende do urbanismo, que depende de vivendas, sabe perfectamente que está... Perdón. O sea, que isto non ten nada que ver. Pero, bueno, por eso que esas suspicacias non sei a que veñen, é dicir, ven a este pleno con unha intención totalmente constructiva. De repente, pois, falase de demagoxia, falase de que chegamos tarde, non sei, non entendo. E hai unha cousa, vostede toca de gobernar, e nós facer oposición, o sea, non faga oposición desde o goberno, cada un poñámoslo na súa posición, e non faga oposición desde o goberno. Eu veño con toda a intención de aportar a nosa idea a estes orzamentos, e de repente, bueno, pois, salimos de tono con suspicacias que non veñen ao caso. Efectivamente, debo dicir que non deberá ser que se entregara, ainda que sexa legal, porque non se entregaran unha hora antes estas enmendas. Debo recoñecer que así é. Tamén debo recoñecer que en sucesivas intervencións, polo menos pola miña parte, non sei se tanto nos plenos como fora deles, sempre lle pedín que nos gustaría que antes de se tomara unha decisión poder opinar. Vostede, efectivamente, e agradézollo, entregounos os orzamentos co tempo suficiente para poder estudialos, cousa que antes non se oía. Neso agradezo. Pero tamén xa entregou un proxecto de orzamentos feito. Antes non contou coa opinión dos grupos para este tipo de propostas. Por tanto, a única ferramenta que nos queda é presentar enmendas. Insisto, que deberán ser recollidas acollidas, mellor dito, de outra forma e non deste. Pero, bueno, en resposta ao que me di, non chego tarde a esas cousas. Estou informado. Empezando polo tema do cortacésped, eu non sei se me oeu, gracias que isto se vai gravar. Eu non critiquei que se comprara o cortacésped, nin que costara 31.000 euros. E xa vin ese cortacésped que alugaron no seu día. E o que dixen é que xa que se compra, que se gastan 31.000 euros este cortacésped, que iso revirta os espacios verdes e máis no mantemento do noso concello. Non ten nada que ver coa resposta que vostede me deu. Se se fixa, as enmendas non modifican esa partida, as nosas enmendas. Respecto á escola de Lagoa, eu non digo que se elimine o investimento na escola de Lagoa. Nosas enmendas non dicen eso. Dicen simplemente que se reduza o gasto en beneficio de outras partidas. Que se reduza o gasto. 131.000 euros teñen moito que reducir. Se vostede fai contas, deixamos aínda moitos miles de euros para a escola de Lagoa. Deixamos moitos miles de euros para a escola de Lagoa, con o cual non vexo cal é o problema. O sea que, nese sentido, con respecto ao punto de acceso a internet, pois efectivamente, se chego tarde é por unha falta de información que botamos moito de menos. Sobre todo os portavoces dos grupos municipais, pois non se nos informe de certas cousas. E sobre todo porque non hai unha cousa. Os orzamentos teñen que ter un seguimento. De pouco sirve que no orzamento poñamos un número, un nombre a unha partida, o máis ambigua posible, porque aí podese utilizar ese orzamento, esa partida orzamentaria en moitas historias. Por tanto, non entendo o que me di.
Se me dice que me contradigo co tema do plan básico autonómico, perdón, que se contradice a usted. Lea o seu programa electoral. O seu programa electoral dice que vostede vai facer un plan xeral de ordenación municipal. Un plan xeral de ordenación municipal non é un plan básico autonómico. E un plan básico autonómico non desarrolla suelo industrial. O plan xeral, o plan especial que nós propoñemos, e que en anos anteriores non se levou a cabo, non foi por cousa de vía, é totalmente compatible con un plan básico. E máis, se ao gallar se aproba o plan básico, que o plan básico que non aproba é a Xunta, e que non paga é a Xunta, e, polo tanto, entendo que non haxa esa partida orzamentaria, pero se se fai un plan básico para desarrollar suelo urbano, un destino a uso industrial, hai que facer un plan especial. A ferramenta urbanística para desarrollar suelo industrial é ou un plan xeral de ordenación municipal ou un plan especial, que é o que nós estamos propoñendo aquí. Por lo tanto, a compatibilidade do plan básico que vostede quere levar a cabo, o cual me alegra, e insisto, non é o que vostede prometeu, é máis o plan especial que nós pedimos, é total, a complementación é total, porque para facer nun plan básico o desarrollo do suelo industrial hai que facer un plan especial. Isto foi unha consulta que se fixo a Dirección Xeral de Urbanismo xunto coa consulta que se fixera para se era compatible coa concentración parcelar de outros temas, con lo cual non ten nada que ver. Que o plan básico autonómico deixe unha zona delimitada dentro desas zonas delimitadas que crearon como solo para futuros parques empresariais. Non ten nada que ver co que eu pido. Eu pido que se desarrolle. O lugar xa está marcado pola normativa, se desarrolle. Se se fai o plan básico non o vai desarrollar. E despois está confundindo unha cousa con outra. Está dicindo que quen vai a facer o polígono que teña que ser o SEPI ou o Xestur. Perfecto. Perfecto, que o faiga Xestur, que o faiga o SEPI ou que o faiga quen sexa. Pero para facelo necesitan que o suelo teña declarado como urbano de uso industrial. É iso que non aproba o Concello. Que non aproba nin o SEPI, nin Xestur. Tanto non entendo esa crítica. Respecto ás dúas últimas enmendas que non teñen trascendencia orzamentaria, insisto en algo que acabo de dicir agora. O orzamento está vivo ao largo do ano e, polo tanto, é interesante que, por unha parte, haxa transparencia e os veciños o saiban. Vostede sabe o que se publica no BOP. No BOP non se publica o plan, non se publica o orzamento inteiro. No BOP publicase o que está o Concello obrigado a publicar. Son unha serie de documentos do orzamento, pero non se publica o orzamento inteiro. Nin outros temas fiscais. Efectivamente, estáse publicando bandos, faltaría máis, e efectivamente, desde fai unha temporada, estáse publicando as actas plenarias, por lo cual, bueno, neso congratulamos, pero os orzamentos nunca se publicaron. Por eso, xa que estamos falando da aprobación dos orzamentos, o orzamento non é só repartir cartos en partidas, sino que tamén é xestionar ese diñeiro. Por esa razón, consideramos que esas dúas partidas, que se ben non teñen unha trascendencia orzamentaria, si teñen unha trascendencia, por unha parte, para a cidadanía, e respecto á emenda número 6, tamén respecto a en que se van gastar os cartos das partidas, porque as partidas son amplias e ambiguas, é un orzamento, que non é unha cuenta xa fit, é un orzamento, é un presuposto, que non é, como dicía antes, se se aproba en diciembre, sale unha foto fixa do que fixestes. Pero non. Insisto, vimos con unha actitud totalmente constructiva. Si nós antes non entregamos estas enmendas foi porque nos últimos 5 meses con nosotros non se contou en absoluto para facer os orzamentos. Nadie nos preguntou polas propostas. Fixamos algunha. Está no orzamento. Sabemos que algúns colectivos se fixeron e tamén están nos orzamentos. Agradecemos, pero agora estamos facendo unhas
que consideramos oportunas para a situación que estamos vivindo agora e, por lo tanto, consideramos que se deberán levar a cabo. A emenda número 1, que fala das axudas, temos bueno, habría que facer un estudio, efectivamente, se temos competencias os concellos. Eu entendo que sí, estudiouse, e se se fixo, se se dixo, se se propuxo, é porque se estudiou antes. Non o decimos por decirlo, porque quede bonito nun documento que entregamos aos concelleiros, sino porque se pode facer. E creo que debemos defender o noso sistema productivo local, desde o que produce 1 kilo de mel ata o que produce madeira, ou transforma a madeira, ata o que ten unha gandeiría, ata o que ten un bar, ata o que ten un hotel. Todos, de forma transversal, merecen axudas para adaptarse a esta nova realidade que vamos ter. E iso non hai ninguna normativa, non hai ninguna liña de axudas tan transversal que poida axudar a particularidade do noso concello, por lo tanto, debemos ser os concellos que o fagamos. Vostede dice que é moi cauto. Claro, é tan cauto que se queda corto. Quedase corto porque resulta que dice que é cauto, porque eu sei que vai haber un plan de reestructuración que debe aprobar o goberno para saber que axudas e para saber que partidas podemos facer os concellos con os nosos superávit. Vale? Que de momento non o sabemos. Pero, por que non xa deixar unha partida preparada para axudas? Por que non? Si ao final vamos ter máis competencias das que temos agora, non nos las van quitar, todo o contrario. Ou eso esperemos. En eso, o presidente da FEMP, que é do seu partido, é un gran defensor, como vostede sabe. Por lo tanto, claro, ser cauto non significa non consignar ninguna partida para axudas. Ser cauto é poñer non particularizar, vale, poñer unha partida e non dicir como vai ser as axudas. Bueno, pois iso podía ser cauto, pero non poñer ninguna partida, iso non é ser cauto, iso é simplemente non atender esas necesidades. Insisto, vimos unha actitud totalmente constructiva. Eu non sei, non entendo, xa digo, non entendo as respostas, non porque eu non lle vou pedir que teña de acordo con elas, pode estar de acordo con elas ou pode estar en contra, pero eu polo menos o que pido é respeto. E se eu veño con educación e de forma constructiva, pois non entendo como se poden tachar con estas enmendas. Habría que leelas, non? Afortunadamente, pois terán acceso a elas todo o mundo. Se isto é demagoxia, pois non sei o que é outras cousas que certas persoas facían en tempos pretéritos. Simplemente eso. Alguén máis quere intervir? Jacobo? Sí, por favor. Nada, gracias pola palabra. Antes de nada, o que vexo aquí entre o señor Pardiñas e o señor Val é unha relación amor-odio que entendemos en parte e non entendemos. Pero, bueno, en algún momento podemos chegar a acordos todos. En todos os plenos se falou de distintas posturas, quedamos en volver a falar de distintos temas máis adiante para chegar a acordos e puntos en común, e nunca se fixo. Ata agora nunca se fixo. Durante 4 anos tuveron unha coalición gobernando, había un partido na oposición con non poucos votos, co cal nunca se contou. Por iso me parece que ahora mismo todas as palabras que escoitei ahora neste ratiño, que estuve moi atento a todo o que iban dicindo, parece un pouco demagoxia tamén. Aquí necesitamos feitos, necesitamos falar entre os portavoces, chegar a puntos en común, senón isto é un camiño sin fin. E sobre todo agora, que desde todas as administracións se pide unidade, e creo que a local é básica, porque é a máis cercana aos veciños. E os veciños son os que necesitan de todas as axudas e de todos os nosos coñecementos, en maior ou menor medida.
E con respecto ás emendas, bueno, a ver, podemos estar de acordo en algunhas, en outras non. Con respecto ao programa de axudas a empresas, que é a primeira, bueno, é un pouco, sin querernos meter en detalles, cando dixemos que votábamos en contra aos orzamentos e que votábamos de menos os axudas para o tema do COVID, é un pouco falar deste tema, non só das axudas ás empresas, senón as axudas con tema de mascarillas, que é o punto número 5. Entonces, en parte, sí que estaríamos de acordo neste tipo de axudas. Con respecto ao número 2, o solo urbanizable, no noso programa, tamén iba un punto que era o fomento de solo empresarial, para ser máis exactos, o plan básico do que vostedes falaron antes tamén. Creo que tamén é outro punto a valorar, é que todos estamos de acordo. Punto 3, punto de acceso público a internet, sí, estamos a favor, sí, pero hai que estudar como. Como ben dixo o señor Val, pódese fazer un estudio por locales sociales, por parroquias, bueno, todo hai que buscarlle unha forma na cal nos entre dentro do presuposto e sexa viable de facer. Con respecto ao das persoas maiores, totalmente de acordo. En Alfoz temos algo e persoas maiores, persoas envellecidas. Servizos sociais é básico neste momento. Tanto antes como agora con respecto a estas enfermedades. Sempre foi básico. E creo que aí agora mesmo pois deixa moito que desear ese tema, porque os usuarios teñen uns servicios aos cales teñen dereito a solicitar. E o que non pode ser é que desde un concello, con eses dereitos que teñen os usuarios, se respondan que non son unha ONG para cuidar as persoas maiores. Eso non se pode permitir neste concello. E o señor Val sabe do que fala. E iso non se lle pode responder a ninguén. Se unha persoa maior demanda un servizo, é porque o necesita. Aquí nadie vai pedir de máis, nin vai inventar historias raras. Entonces, o plan municipal das persoas maiores, sí, pero temos que dar servicio. É básico, xa está. Con respecto ao programa de mascarillas, para todos os habitantes, eu non digo que se suministre e que o Concello teñase que facer cargo de todas as mascarillas que se van usar todos os días. Eso está claro que é imposible, hai uns orzamentos, hai un límite de gasto, e o Concello non vai poder permitirse todo eso. Pero si unha pequena axuda. O que non podemos permitir é que nunha casa de 2 habitantes que teñan que gastar 60, 70, 80 euros ao mes en mascarillas, se queren salir. Non, eso hai que disminuílo. En lugar de gastar 60, que teñan que gastar 20 ou 30. Axudar nese aspecto. E o que neste punto aproveito, iba a falarlo despois, pero bueno, aproveito agora que teño a palabra. Desde o Grupo Popular registrouse unha pregunta da utilización que se estaba a facer do tema das mascarillas. Porque, bueno, as administracións, todas, o señor Pardiñas olvidouse de nombrar a Xunta de Galicia no suministro das mascarillas. Sí, bueno, da primeira das veces dixo Diputación, Goberno, etc. Vale, bueno, unha intención, por eso intento agora correxilo. Entón, víamos a pregunta de como se estaban a utilizar, porque ao final parecía que só chegaban as mascarillas da Diputación e naide sabía como se usaban. As da Diputación, en teoría, iban para autónomos, pero como habitualmente nestes últimos meses chegamos tarde e vamos remolque neste Concello.
Non sei se vostede me pode ou nos pode informar do número de empresas, non quero nombre e apelidos, que solicitaron as mascarillas, porque seguramente a gran maioría das empresas xa contaban con esas mascarillas. E como ben me di na resposta á nosa pregunta, dice, aí a onde se, bueno, fala un pouquiño en contra deso, di que son as empresas as que teñen a obrigación de suministrarlle aos traballadores as mascarillas e os EPIs. Entonces, bueno, repartimos a Diputación, pero ao mesmo tempo explicamos de que son eles os que teñen a obrigación de facelo. Vale, está moi ben, pero vamos ser coherentes co que facemos dun principio. Con respecto á resposta, vostede dícenos que o Goberno do Estado suministrou ás comunidades autónomas mascarillas para o seu reparto. Bueno, eu quero dicirlle que as mascarillas que chegaron aos concellos son compradas pola Xunta de Galicia a través da logística de Inditex. As que suministrou o Goberno do Estado ás comunidades autónomas estiveron usando para os Sergas. E como ben se puido saber semanas atrás, parte delas viñan defectuosas e tiveron que devolverse. Entonces, antes de facernos a resposta, tamén entendo que é mellor informarse un pouco, a pesar de que a Xunta de Galicia está gobernada por un partido distinto ao seu, non está de máis un mínimo de contacto e de información por parte desta administración. Non sei que puntos me quedan máis. Bueno, o tema de que dixo o señor Valde de que tiña dudas legales sobre a duplicidade das axudas, eso tampouco non é, eu non o vexo como unha excusa. Se queremos facer unhas axudas, ao final esas dudas é o de menos. O primeiro é enfocalas, leválo ao orzamento e despois xa nos dirán se está ben ou está mal. O que non pode ser é quedarnos quieto e ir sempre a remolque do resto dos concellos. Porque en todos os concellos houve axudas. E se non se puderon facer da primeira forma que tiñan pensado, seguramente o fixeron do outro. E a grosso modo, o que dixo un poquinho ao principio, estamos de acordo en parte e noutra parte habería que estudialo, falalo e mirar de como mellorar o orzamento. Desde a nosa parte é un voto en contra do orzamento, pero un voto en contra, a pesar de que non é moi obvio, é un voto en contra constructivo, porque sempre se vai poder a contar con nós, a pesar de que en anos pasados non se contara, porque había unha coalición, entonces entre os dous partidos xa facían e desfacían ao seu parecer, pero agora, aínda tendo maioría, creo que un mínimo de contacto sería necesario. Bueno, moitas gracias. Bueno, sobre o que... Non, a miña opinión sobre o que dixo o portavoz de Vía non era ofender nin decir demagoxa. É que eu que digo que hai que ter unha pouca de coherencia, non podes dicir unha cousa e é contrario ao mesmo tempo. O que non pode ser que haxa redes de internet e que asociacións que tiñan locales ao mesmo tempo non arreglan. Sobre a Escola de Lagoa, fomos ali con un arquitecto, unha empresa, para que fixera un proxecto. Vimos as necesidades que había e a valoración a fai a empresa ou o arquitecto. Non vou facer eu, nin a fai naide. É algo técnico que valora as necesidades que hai e valora o precio e despois que sacará, por iso se pon os presupuestos, polo tema da valoración do proxecto. Non é algo que puñeu así a bulto, non? É algo que é real e que está recollido nun proxecto. Sobre o tema das mascarillas, o señor Jacobo, pois, defende a Xunta de Galicia. Eu non considero que a Xunta de Galicia seña apropiada do PP, nin o Concello seña do PSOE, nin a Diputación ninguna. Son administracións que están ao servicio dos ciudadanos e que, polo tanto, os que estamos aquí nestes momentos, pois estamos, e mañá non estamos, pois estamos para defender os intereses dos veciños, non para vender o que fai unha máis outra.
Non sei se usted sabe moito do como fai como comprar a Xunta de Galicia. Eu non chego tan lonxe, nin sei como compran, nin o que sale defectuoso, nin non. Esa é cousa que deles, non? Usted parece que está moi enterado de todo que na Xunta de Galicia, que non tuveron material defectuoso, que solamente o tuvo do Estado e outras administracións por aí. Eu non chego tan lonxe porque a miña capacidade non chega aí. Entonces, eses órganos de fiscalización os levan outros e eu non chega tan longe, non? Parece que usted sí que chega, non? Pero eu, bueno, Porque pregunto... así tamén eu de acordo. Sobre que non se contou cos demais. Durante todo o ano, desde xaneiro, cos presupuestos, me parece que hai plenos, e son hai plenos, ustedes teñen a capacidade de presentar mocións, de presentar propostas, de solicitar plenos extraordinarios, e todo iso onde se trate isto antes de aprobar os presupuestos. Entón, moitas das cousas que hai que levar aos presupuestos, relación por técnica, que non pode facer o valor que facer un técnico, e ten que estar recollido para levar aos presupuestos. Os presupuestos son fabas contadas, hai tantos ingresos, e con o tema da regra de gasto tampouco te podes pasar, nin te podes endeudar. Entón, o que vamos, basámonos no que se gastou o ano anterior ou seguinte. E penso que os presupuestos son os obxectivos de calquera equipo de goberno. Ten o obxectivo de gastar aquilo e desa forma. Por lo tanto, nestes momentos temos unha maioría, nos parece ben que aporten ideas en servicio dos veciños, me parece ben, pero tampouco neste momento nosotros temos un concepto, un equipo de goberno que ten un concepto e unhas prioridades e unhos obxectivos, un presupuesto que tampouco, ao fin e ao cabo, temos que contar moito. Nos gusta as opinións, que ao mellor pensa en tres cabezas que unha só. Entón, me parece boa idea, pero non tampouco nos tiñan condicionando a que nosotros temos que facer o que digan ustedes. Non, é cousa de aportar todos, que non se consulta. Bueno, consultamos moitas veces porque temos unha voluntad democrática de consensuar as cousas, de que aporten ideas, pero hasta ahora, desde xaneiro, que podían aportar hasta que se levaron os presupuestos, tuveron moito tempo de aportar ideas, de aportar programas e de aportar cousas aos presupuestos. E están dicindo, de criticando certas cousas, e despois aparecen por aí nas redes críticas, pois que a piscina que está mal, que non sei que chove, que tal e que igual con fotos, etc. Señan uns pouco coherentes, digan o que queren, e non digan hoxe unha cousa e mañá outra pasado outra. As cousas hai que dicir sempre o mismo e ir nunha liña e marcar un camiño, non andar según navegando nun lado do outro. Que é o que vexo eu que dicen unha cousa, mas non, facendo en preguntas, poden preguntar, eu usted non lle vou informar do que a mí non queren saber. Entón, non lles vou informar de cousas se están preguntando, eu ben se contesta antes ou se ben contesta no pleno. Non digan que non hai transparencia. E ás veces non é dicir que acuse, é que insinuacións parecen acusacións. Vostede, cando presentou un escrito sobre o reparto de mascarillas, era unha insinuación a que repartíamos amigablemente, sin unha transparencia ni un objetivo. A insinuación esa que, non, bueno, pois eso entendín eu, perdón, se entendín. É que eu, claro, hai cousas que ao mellor eu entendo mal. Son así de corto que se entendo mal. Goberno e oposición, van 5 anos, 5 anos. Hai que diferenciar goberno e oposición. Home, usted non lle pide... Xa sei que é difícil, despois de casi 40 anos na oposición, xa sei que é difícil, pero hai que empezar a diferenciar, Non sempre se pode pensar mal. Bueno, sempre pensaron cosas que... Me pregunto, sobre o tema de servicios sociales do ONG, parece que hai cousas tamén que se preguntan e que se saltan protocolos para conseguir cousas que servicios sociales, que hai unha asistente social, está aí, e penso que calquera tema debe pasar por ela. E se usted ten algunha cousa que contra as sociales e o que non fora atendido, pois debe presentar a súa oportuna reclamación que non foi atendido. Hai cousas que se piden que ás veces é imposible facelas. Entón, eu quero que as cousas o que se pide, pois que seña real.
é que o primeiro que faiga é que pregunte, pódese facer isto? E a asistente social, pois, mirará a ver. Eu penso que aquí a naide se rechazou, nin naide se dixo nada. E moitas veces, claro, que se veñen con cousas que é imposible facer. Vale, non sei, Arantxa... Sí, gracias. Simplemente un par de cousiñas que vamos a ver. No primeiro tema que temos aí dúbidas ou tenen dúbidas sobre se é legal ou non sacar certo tipo de axudas, eu casi o que proporía sería ter un informe técnico, un informe xurídico, no que efectivamente, porque nós cando decimos que non podemos adquirir determinadas competencias, non é que non lo saquemos da man, é dicir, consultámolo, en principio, foi a información que se nos deu. Entón, para evitar tamén este rifirrafe de que sí, de que non, ou que si se pode facer, en que liña podía ser, agora mesmo, porque efectivamente, se máis adiante cambian, temos máis competencias, ou podemos dispoñer de cartos que teñamos en remanentes, será nese momento, pero non podemos agora adiantar acontecementos. Entón, nese sentido, era máis partidaria de pedir un informe técnico xurídico ao respecto, se os parece ben a todo o mundo. Despois, por outro lado, respecto á creación de un punto de acceso público a Internet, eu creo que estamos olvidando que na Biblioteca Municipal hai acceso público a Internet e contamos con 3 ordenadores. É ben certo que nesta situación excepcional a biblioteca estuvo pechada. Ese problema podíamos ter igual, ainda que tivéramos acceso a Internet en todos os centros sociais. É dicir, hai momentos puntuales pois que non contábamos ningún, nos que nos encontramos en situacións que nos rompen completamente os esquemas. É dicir, xa existe un punto agora mesmo no que se podería acceder, e desde fai anos, que sería a biblioteca, a maiores pedimos unha subvención da Unión Europea precisamente para poñer un punto de internet público, pero, ollo, está plantexado para poñer na zona do parque, que daría servicios, así, ao pabillón, ao campo de fútbol, xa unha área moi grande, pero falamos tamén dunha área aberta, non? Entón, non é tampouco un sitio onde podes ir a estudiar ou facer un exame. Eu creo que tiñamos que apostar sobre dar unha boa cobertura en todo o Concello e a formación en cuanto a alfabetización digital que nomeaba antes Xavier, que de feito xa estábamos iniciando antes de todo isto con un tema para enseñarlle a xente maior, sobre todo, a utilizar e sacarlle partido aos móviles. Entón, nesa línea, sí que queremos seguir traballando. Logo, facer fincapé que estamos falando da Escola de Lagoa e se pode levar un pouco tamén a entender mal. É dicir, a Escola de Lagoa estamos falando de un centro social, que sería a planta baixa, e dunha vivenda. Daí que tamén, o sea, non é solamente facer unha obra de acondicionamento, sería todo o equipamento, porque a vivenda terá que ter unha cociña con unhas calidades, o sea, un mínimo para que seña habitable, e esa vivenda tamén nos valería para, en caso de emerxencia social, poder recurrir a ela. Entón, aproveitando unha liña de axudas que hai precisamente para a recuperación das vivendas dos mestres, está metido o que é a Escola de Lagoa, pero non nos equivoquemos, falamos dunha vivenda completamente habilitada e dun local social que, por outro lado, está en unhas condicións bastante deterioradas e, sin embargo, tamén ten moitísimo uso. Despois, sobre todo no tema de servicios sociais, o que facía referencia o portavoz do PP, creo que en servicios sociais, primeiro, no tema de servicios sociais, oxalá foran moito máis áxiles en moitos dos procedementos que se fan, pero non olvidemos que a maioría dos procedementos dependen do goberno da comunidade autónoma, é dicir, da Xunta de Galicia. Todo o que é a declaración do grado de dependencia e demais, bastante desgracia é ter unha persona nesa situación como para que tarden o que tardan en axilizar todos os procedementos, non? Eso por un lado. En segundo lugar, como ben lle dicía o alcalde, hai que seguir unhas pautas de actuación calquera de nós. E nós quizás os primeiros. É dicir, non somos nin o señor alcalde, nin o señor ou a señora concellera tal. Somos un veciño máis e debemos ser, además, os primeiros veciños. No sentido de que hai un protocolo, hai que ir ao departamento que lle corresponde. Eu, se quero pagar unha factura, pero me terei que ir ao departamento que me corresponde. E a veces, ainda que se queran dar solucións, as solucións non se sacan en media hora nin en 5 minutos. Pero non pode dicir que nos servicios sociais non se está atendendo a xente, porque, además, nesta situación, que fai tamén referencia a outra proposta que había, en cuanto á atención, acompañamento da xente ás consultas médicas, a facer a compra, todo iso se estuvo facendo. E, de feito, desde o primer momento,
e se chamou a todo o mundo, se controlou absolutamente todo, e constantemente avisando de que calquera cosa que se necesitaba está aquí, servicios sociales funcionando. E non solamente co xente maior, senón en contacto cos centros educativos, etcétera, para calquer servicio que se pudera utilizar. Non se anduvo facendo publicidade, nin cando se fixo o reparto de alimentos, nin cando se ampliaron servicios, etcétera. Tamén houve moita xente que renunciou á atención a domicilio porque non consideraba que fora tan necesario e evitaban unha situación de risco tanto para eles como usuarios como para as mulleres do SAF, que estiveron desde o primer momento al pie de cañón traballando. E para esa xente, primeiro, o material que mandou a Xunta de Galicia, e poden mirar as declaracións do seu compañeiro Daniel Vega de Ribadeo, todo ese material que estaba mandando a Xunta de Galicia era precisamente para o personal dos concellos que tiña que traballar, porque houve personal que quedou de guardia, é dicir, o control da auga municipal non pode quedar desatendido, entón, de obras que estaban a turnos, no Concello houve unha persona sempre con atención telefónica, se organizou a centralita, etcétera. En servicios sociales, os de SAF, as mulleres de SAF, estiveron traballando desde o primeiro día e siguen traballando. E o que poñía que ese material era precisamente para os traballadores e traballadoras dos concellos, que foi a quen se lle reparteu e a quen lle explicou o alcalde na contestación que lle deu á pregunta que facía. Que, efectivamente, igual tamén a interpretación, o sea, a intención non era esa, pero a interpretación podía entenderse perfectamente nunha frase que decía para que non houbera suspicacias de como se estaba repartindo. Eu creo que non ten por que haber unha suspicacia. Nós simplemente somos intermediarios. A Xunta mandou un material para os traballadores e traballadoras do Concello. Se lles deu. A Diputación mandou un material que era para distribuirlle ás empresas e aos autónomos. Se distribueu. A medida que van chegando, seguimos distribuindo. Estamos pendientes de máis material e se irá dando a que nos digan para a población maior de tal. Por outro lado, os Sergas xa está entregando mascarillas. Igual a solución era que os Sergas, a través das farmacias, a través das nosas cartillas sanitarias, bonificaran o compra de mascarillas, igual que se bonifican determinados medicamentos, en función tamén da renta de cada un. Porque non pode tampouco recaer todo encima dos concellos, porque os concellos non temos unha máquina de facer cartos. Entón, igual o planteamento é outro, porque, francamente, 5.000 euros no presuposto non supone nada, verdad? Nin 8.000, nin 10.000. E que lles damos? Se sabemos que esa mascarilla dura 4 horas, e, francamente, quitando a persona que teña que traballar 8 horas, a maioría de nós, se vamos a comprar á tienda ou baixas á farmacia e pos a mascarilla nesa situación determinada, a mascarilla pode durar algo máis. Pero repartir mascarillas como se fixo en moitos sitios, ou mascarillas de tela, que lle estás dando a xente. O sea, eu considero que estás engañando, porque non lle estás dando un EPI, porque os EPIs, dos que falábamos antes desa partida de 8.000 euros, son as mascarillas FP2, e esas non as mandou a Xunta, nin a Diputación, nin a subdelegación de goberno, nin nadie, temos que comprarlas nós. E moitas máis cousas que hai que comprar para que a xente seña protexida e tamén en unhas condicións de traballo que señan medianamente seguras e cómodas. Porque quixera que viran as primeiras pantallas que mandaron da Xunta de Galicia, porque eso era unha tortura. Aparte que, bueno, non había por onde colleres. Houve que coller un material como é debido, porque unha persona que está 8 horas traballando non pode ter posto eso, porque entonces o que che vai fazer é coller unha baixa porque vai se encher de llagas. O sea, hai que ser tamén un pouco coherentes. En ese sentido, sí, igual teníamos que falar máis, pero tamén o que dice o señor alcalde. Levamos un montón de tempo, todas estas aportacións ou ideas se poderán ir metendo ao longo do tempo, pero non se fixeron. E presentar tamén, da igual que seña 1, 5 ou 10 propostas unha hora antes do pleno, pois tampouco non é moi serio. E pola miña parte, pois nada máis. Moitas gracias. Bueno, alguén máis? O tema, senón... Solamente, se me permite, unha pequena aclaración. Na emenda número 5 que se falaba do reparto das máscaras, eu non dicía que se repartiran, que solamente se aportaran 5.000 euros para o reparto de máscaras, é dicir, concretamente dixeno antes na exposición de motivos, é dicir, ese programa sería para o reparto de máscaras aportadas por outras administracións e complementada por máscaras para os concellos. Está claro que 5.000 euros non chegan para as máscaras da nosa poboación, está claro. En calquera caso, súmome a petición que facía a voceira do PSOE, Ancha, referente a que os Sergas
pois, a través da cartilla sanitaria, a través das farmacias, pudese repartir máscaras. E máis, agora mesmo xa está facendo en certa medida, pero hai comunidades, concretamente, pois debo dicir que o goberno balear, por exemplo, está mirando a posibilidade de que se considere a máscara como un medicamento, que se dá pois un ibuprofeno, non? Pois se pode recetar, pois tamén pode recetar máscaras, sobre todo aqueles sectores da población máis vulnerables. Nese sentido, se consideran oportuno facer unha petición a outra administración, pois terán o noso apoio. E, bueno, solamente dicir que xa o comentei antes, cando yo respondí ao señor alcalde, efectivamente, ao mellor estas enmendas tiñan que vir antes, coñezo, pero, bueno, unha cousa é que nós tiveremos unha semana para estudiar os orzamentos e outra cousa é que se contara con nós antes de que se presentaran os orzamentos. En cada caso, sempre coa idea constructiva, en vindeiras ocasións intentaremos, se temos que presentar unha emenda, presentala con maior tempo. Algo máis, Jacobo? Bueno, en principio, pois, o mesmo que dice o señor Pardiñas, en caso de que sexa necesario facer calquera tipo de escrito ou reclamación a calquera tipo de administración, tanto provincial como autonómica, estamos aquí para corroboralo, para firmalo e apoialo. Oxalá a Xunta de Galicia pudera chegar tamén a todos os fogares e non dependéramos de outro tipo de administración. En ningún caso quixo impoñer por diante a administración autonómica por ser do Partido Popular, en ningún caso. Vexo que as palabras lévanse por ese lado. O único que quixamos dicir é que as axudas das distintas administracións, máis o grau de area que pode aportar a administración local, pois deberase facer algunha compra e reparto de materiales. E con respecto a servicios sociais, vexo que queren cambiarme un pouquiño as palabras e botarme encima ao personal de servicios sociais. É unha táctica a usar bastante a menudo. En ningún momento se criticou o traballo dos traballadores de servicios sociais. En ningún momento. Xa sei que hai uns plazos e hai unha burocracia que hai que seguir. E oxalá fora máis corto todo do grado de dependencia e se pudera limitar o tempo para poder axudar a todas as persoas maiores. En ningún caso se criticou o traballo. O único que critiquei foi un comentario do señor alcalde. Solamente. Non nada de servicios sociais en concreto. Foi un comentario do señor alcalde. Igual que está escrito en redes sociales tamén, comentarios de xente que vai nas listas do PSOE, no cal o reparto das mascarillas non se pode facer porque o Concello non é un ONG. É dicir, o Concello non é un ONG para nada, pero é o que dá o servicio aos veciños, tanto en mascarillas como en servicios sociais, como no resto de servicios que ten competencia. Entón, a min, a palabra ONG, eu prefiro que se borre das frases. En ningún caso se foi contra os servicios sociais, que quede claro. Na miña boca non se van poñer palabras que non se dixeran. Nin se van desvirtuar, nin se vai facer quedar mal a un grupo sin dicir eso. Vale, moitas gracias. Non sei se máis, bueno, pois xa que me parece que quedou todo claro, vamos a proceder á votación das emendas. Votos a favor das emendas? Vía vota a favor. Máis, non? 2 votos, eu cantos hai? 2 votos. 2 votos. Si Xavier e Carmen. Votos en contra? 5 votos en contra. Abstencións? 2 abstencións. Bueno, polo tanto, agora votamos os presupuestos, votos a favor dos presupuestos.
5 a favor. Votos en contra. Tres votos en contra, 4 votos en contra. Entonces xa non hai 5 a abstencións. favor, 4 en contra. Non hai abstencións. Vale, pois, por tanto, quedan aprobados, por suposto, con 5 a favor e 4 en contra. Pasamos ao punto seguinte, o número 6. Modificación do convenio en Encomenda do Obradoiro de Emprego cos concellos de Foz e Valadouro. Bueno, xa recibistes o documento e que notificaron ao Concello de Foz unha modificación no convenio na selección de personal, non? Que mandaron despois de mandar o convenio que se había aprobado. Por lo tanto, solamente era a modificación de 2 puntos do convenio. Estamos de acordo? Sí. Votos a favor? Todos. Unanimidade. Punto 7. Convenio de Augas de Galicia para a explotación do Edar de Foz e Valadouro. Dado, bueno, xa sabedes que acabou o plazo de que había un convenio para a explotación do Edar, entonces acababa este ano, se nos puñamos en contacto con Augas de Galicia para que seguira o convenio, nos mandou facer uns certos traballos, pero a urxencia para sacar ao concurso a Augas de Galicia o convenio, pois queren que se ratifique por parte dos plenos dos concellos antes que acabe este mes. Dun ano para presentar a documentación. E, por lo tanto, pois xa temos bastante traballo. Jorge, non sé, yo no te oí nítido los 2 últimos minutos. No sé si los demás escucharon bien. No. Y tienen la imagen. No, que había que no, que No, Jorge, a ver si nos echan una mano porque no. Tienes la imagen parada y no viene bien el sonido. Parece que se escoita que hai un problema de cobertura. Vale, vamos a esperar a ver se recupera un pouco. Senón o que facemos tamén é podemos probar a ocultar o vídeo a ver se escoita, vale? Porque, bueno. Hola, Jorge. Sí, agora sí. Vale, parece que xa se funciona, vale. Vale, Perdonade, Gracias. No, como estaba dicindo do convenio coa Edar de Foz e Valadouro, non dado que acaba este ano, cumpren os 15 anos e hai que renovar o convenio. A intención nosa é de seguir o convenio que os siga explotando Augas de Galicia, o cal nos pon os condicionantes, non, para a explotación. É unha serie de documentación que xa empezamos a traballar sobre ela. Nos falta pouco, que tuvemos que parar co tema do COVID, faltanos pouco de acabar do que nos pediron, non? Pero queren o convenio firme o acordo dos plenos antes de final deste mes, para eles poder sacar a concurso a explotación da Edar. Por lo tanto, por eso traemos o convenio aquí ao pleno, non? Non sei se ten algo que dicir ou algo que... Jacobo? No, nada. Bueno, todos de acordo? Sí. Vale. Unanimidade. Sí. Sí. Punto número 10, dación da conta de resolucións e decretos da alcaldía desde o último pleno. Como ben sabedes, tedes acceso a todos polo de gestión supoño que os teredes examinados, era simplemente dar información, non? Sí. Que Jorge, supoño que disculpa, creo que te has saltado el punto 8 y 9. Te has ido al 10. No, sí, saltei, sí. Perdón. No, o tema de mocións. Alguna moción? Por urxencia? No. Jacobo? No. Vale. Toda.
Entón, xa non hai asuntos declarados de urxencia, xa saltamos ao punto 10, non? Que era a dación de resolucións de decretos, como xa podedes acceder a eles directamente cada vez que polo gestiona, pois xa tedes información non todos os concelleiros. Vale. Entón, saltamos ao punto 11, rogos e preguntas. Non sei se tenen algún pregunta ou algo que... Sí que temos. Bueno, en primeiro lugar, un rogo, como desde tanto a Administración Autonómica como a estatal se declarou o estado de luto, pois queríamos facer o rogo que desde o Concello se tiveran as bandeiras a media asta, se non crea ningún tipo de problema. O primeiro rogo que temos. Máis rogos? Queríalle facer varias preguntas. Ahora mismo, despois deste, bueno, ahora igual neste momento, pois os trámites están un pouco máis parados, están ralentizando un pouco máis por todo este problema, pero adiantouse algo no tema da basura. Máis preguntas? Faigollas e respondias ao final de todo, entonces? Sí. Vale. Bueno, se non contesta así, mellor así. Bueno, o tema da basura, conxuntamente co Concello do Valador, está redactando os plegos para sacar o concurso. Esta secretaria que nos toca a nosotros co tema. No momento se pediron ofertas a varias empresas para redactar os plegos e estamos neso. Se vai a levar adiante, pois, cando o tempo que seña posible, non? Non, pero refíromese con respecto ao último pleno do que falamos, que foi en xaneiro, se non me equivoco, se houve algún tipo de... Non, había os acordos plenarios para levar conxuntamente e non houve máis nada. Se pediu precio a varias empresas para que fixeran os plegos e non máis, estamos neso. Vale. Pois se levarán os plegos aos plenos, se aprobarán e despois sacará concurso. Vale, máis preguntas. A ver, iríalle facer unha consulta, porque xa registramos unha consulta, entonces queremos incidir na súa resposta. Foi con respecto ás axudas a menores de 3 anos, que saiu publicado, leo aquí con fecha 29/1 na páxina web do Concello, teño aquí unha copia do que se publicou, no cal dice que anuncio da Concellería Delegada de Servicios Sociais do Concello de Alfoz, prestación económica de pagamento único por fillo menor a cargo 2020. Pode acabar ou quere falar? Sí. Non, porque a señora está pedindo a palabra, pero... Vale, entón, nosotros o que fixamos foi unha... Vale, nosotros estamos de acordo que este tipo de axudas é básico, porque o Concello necesita natalidade e necesita nenos para que o noso colexio sobreviva, que ao paso que vamos, pois témolo complicado. Entón, estamos a favor de calquera tipo de axuda neste aspecto. Por eso, lendo a axuda, quedarnos unhas dudas que foi o que consultamos. Dentro dos requisitos, poñían que os pais teñan a súa residencia habitual na comunidade autónoma galega. Entón, claro, eso sonábanos un pouco raro, podría haber unha errata ou podería estar equivocado no momento de escribir este texto. Polo que fixamos a pregunta e despois na resposta do Concello, neste caso a concelleira delegada, a señora Incera, nos dice que en ningún momento son axudas do Concello, que se refiren ás axudas da Consellería de Política Social da Xunta de Galicia. Hasta aí perfecto, poden ser as axudas da Xunta de Galicia, pero eu, na publicación da páxina web do Concello, por ningún lado vexo que se nombra a Xunta de Galicia, nin ese tipo de axudas, nin o logo, nin nada. Entón, dícenos que nos temos que remitir a ese organismo, non ao Concello, o cal eu non vexo ningunha coherencia.
porque con fecha 5 de febreiro aparece no periódico, teño aquí unha copia da noticia, no cal Alfoz premia la natalidad con prestaciones de 360 a 2.400 euros. El Concello tiene abierto el plazo para pedir las ayudas por hijos menores de 3 años a 1 de enero de 2017. En toda a noticia, que a teño aquí impresa, se dice ou se explica que esas axudas se poden solicitar no Concello, que axudan a tramitalas, pero que son axudas da Xunta. O cal, non quero ser mal pensado, pero non é moi lóxico que o Concello se queira apoderar dunha axuda que non é súa. Eu vexo que os veciños que poden ler todo isto, tanto a publicación na página web como a publicación no periódico, pódense levar unha idea enganosa. Eu non quero pensar que se fixera a propósito, que ten que ser un erro e que se pode subsanar, pero tampouco en ningún momento se fixo nada por cambiálo nin modificar o texto. Entón, a miña pregunta é por que pasou isto? Bueno, supoño que responda Arantxa, que é... Sí. Ben, teño aquí diante de feito o escrito que vostedes mandaron preguntando. Ten data do 9/3 deste ano. Vamos a ver. Ese anuncio que se fixo directamente desde Servicios Sociales, efectivamente, e por erro non se fai, se fala das axudas, das condicións das axudas, e non se pon en ningún lado, nin que señan da Xunta, pero tampouco que señan municipales. Efectivamente, se tramitan desde aquí, non, o sea, tampouco pon que señan municipales. O sea, así de claro. Respecto á prensa, francamente, con nosotros non falaron. Por lo menos comigo non falaron. Eu vino na prensa despois, pero non falaron con nós. E creo que días despois incluso tamén salía o mesmo no caso de Viveiro. É dicir, que virían por aí noticia e sacarían tal. O mesmo día me parece que saliu. Non sei, pero eran as mesmas. De feito, cando vin o seu escrito foi cando comprobei, efectivamente, porque non eran as nosas, ben sabe que as nosas ayudas de natalidade, lógicamente, o requisito fundamental é que esteña censado e padronado no Concello de Alfoz e que leve un tempo mínimo. Estas correspondíanse á Xunta de Galicia, pois lle dicía que onde nos pedía que rectificáramos e que puxéramos solamente o Concello de Alfoz, non nos competía a nosotros, e que variáramos os plazos, tampouco nos competía a nosotros, porque as nosas, además, están abertas todo o ano. Esa diferencia, non tenen un plazo límite de un mes para pedir ou tal. Entonces, son axudas completamente distintas. Claro, a veces igual tamén, como nosotros conocemos unhas e outras axudas, igual pecamos de que tes un despiste, como pode ser, pois mesmo esta semana que puxemos o anuncio das fechas para a matrícula na escola infantil, e ao poñelo na página web houve unha errata nos días que había de marxe, non? O sea, eso pode ser un despiste. E a veces tamén é eso, como sabemos de que son, igual non se ponen, señas municipales ou non. O sea, aí non houve mala fe para nada. O sea, efectivamente, cando se ve o cartel que sale, o bando, que está firmado por min, sí, pois se la pasaron para firmar, eu mirei, nin conta me din. Sabían que non eran as nosas, pero tampouco non me din conta. Coa prensa non falamos, o sea, foi iniciativa deles. E, lógicamente, se faláramos, non era con a intención de chamarnos a cosas que non son nosas, é dicir, así como podemos criticar determinadas actuacións, tamén hai que reconocer que en outros aspectos a Xunta está facendo tamén unha boa labor. E no caso, por exemplo, de igualdade, que me toca máis directamente, a verdad é que hai que dicir que están traballando moi ben. Pois eu digo que non houve mala fe. E, desde logo, si teño que pedirlle disculpas, ya as pido, pero simplemente a veces o defecto é que sabes que son cosas diferentes, non se puxo que era a Xunta, ou facer referencia directamente á orden. Pero, bueno, na seguinte que se volva a comunicar, é o máis lógico facer referencia á orde, porque incluso así tamén é unha maneira de que poida acceder a todos os requisitos e non solamente igual a información básica. Entón, pola miña parte, é o que teño que expoñer. Nada, agradezco as disculpas, igual non era necesario que me pedira disculpas, senón, nosotros o único que solicitamos, que ten o escrito aí diante, era unha corrección. É dicir, unha corrección de que existe un erro ou volver a colgar o mismo cartel, pero... É que, perdón a interrupción, é que xa estaba fora de plazo, é dicir, cando nos mandaron o escrito,
xa se rematara o plazo. Entón, claro, vostede decía, cometeuse un erro, entón o que teñen que facer é ampliar o plazo, tal, pero que o plazo, como ben lle dicía, ao non ser nosas, non dependía de nós, e xa estaba tamén, o sea, non tiña sentido sacar, confundímonos, non son nosas, son da Xunta, porque ibas liar máis á xente, porque non sabían ni de que estabas falando. Entón, non teña ningún problema en pedir disculpas, porque se comete un erro, seña personalmente meu ou do meu departamento, pois xa está, o sea, simplemente revisalo, pero nos pasa a veces con carteles que, eso, igual nos confundimos nun número ou en cosas un pouco máis importantes como estas, pero é para tomarlo en conta e non volver a cometer o mesmo erro. Sí, pero ten en conta que no caso no que solicitamos a súa resposta, todavía non sabíamos a que se refería con esas axudas. Por eso, o noso escrito para aclarar un pouco pois, a problemática ou as distintas cousas que víamos aí que non eran coherentes. Que non cadraban. E daí a súa resposta. Vale, máis preguntas, Jacobo? Sí. Quería consultarlle porque no pleno do 27 de setembro falouse e votouse da contratación conxunta das escolas deportivas dos dous concellos, do Valadouro e da Alfoz, que iba a tramitarse desde o Concello do Valadouro. E o voceiro de Vía, o señor Pardiñas, solicitoulle poder estar na comisión de contratación, ao cal usted lle dixo que non podía haber ningún membro político, pero tamén lle solicitou de que antes de ver os pregos, que os puidéramos tamén ver nós e poder dar algunha opinión. O que non pode ser é que nos enteremos pola calle de que eso xa se está tramitando e que xa existe unha proposta coa empresa que gañou o concurso. É dicir, se quedamos nunha cousa no pleno do 27 de setembro, porque ahora nos temos que enterar pola calle deses trámites. Bueno, sobre iso, a contratación a levou o Concello do Valadouro. Supoño que as bases de contratación serán públicas, tuveron acceso a todos, supoño que estarían colgadas en alguna páxina por aí, e que a esa información pode acceder calquera. Eu senón tamén dirixir unha pregunta ao Concello do Valadouro, que é o que ten todos os datos, e o que a que lles mandaren esa documentación. Como o levan eles, nós non temos que contestar, eles teñen a encomenda de xestión e, polo tanto, nosotros non temos nada que pintar na mesa de contratación, menos, dado que non poden estar cargos políticos, e agora, se o fan por mediación dunha plataforma de que non interven casi naide, non? Correcto, na mesa de contratación estamos de acordo que non poden participar nos políticos. Polo tanto, pois, calquera outra cousa, saben que já levou o Concello do Valadouro, polo tanto, con dirixirse ao Concello do Valadouro, supoño que lles remitirían toda esa información que suscitaba, non? Non, non. Bueno, despois, cando fale o señor Pardiñas, que me diga se estou equivocado, pero quedouse en ver un borrador e poder opinar sobre esas bases. O que se quedou é facer unha comisión de seguimento e todo eso, pero toda esa información, se a queren, supoño que terán que dirixirse ao Concello do Valadouro que ten a encomenda de gestión. Ahora xa chegamos tarde, pero bueno, que me correxa o señor Pardiñas se estou equivocado nese aspecto do que se falou no pleno do 27 de setembro. Máis preguntas? Máis? Teño un rogo máis. Rogaría, porque fai uns meses, non unha asociación, senón un grupo de amigos que son os que levan agora o tema do Club Deportivo Alfoz, registraron unhas necesidades moi básicas. Non vou entrar a valoralas porque, bueno, son unhas necesidades que eles viron no recinto do campo de fútbol. Entón, rogaríamos que ante ese escrito con esas necesidades se lles poida responder de forma escrita. Creo que neste aspecto, aparte de falar comigo, os membros da directiva, pois tamén falaron co señor Pardiñas, que tamén lle pode comentar un pouco sobre
sobre este tema, sobre este rogo. Bueno, sí, me parece ben que se pida, que se mira as deficiencias. No campo de fútbol, pois, se correxeron moitas deficiencias desde parte do Concello, que estaba bastante, bueno, o tema do alumbrado, o tema da cantina, da corriente, o tema dos servicios, a pintura, de portas, de moitas cousas do césped. Agora tamén se acondicionaron os vestuarios, se poñeron os ventiladores que empañaban. Pareceme ben, pero o que non podemos atender a todo ao mesmo tempo. O campo de fútbol, sí, é necesario, se practica o deporte, me parece ben, pero non vamos hipotecar o que é os presupuestos do Concello e outros servicios a costa de invertir todo no campo de fútbol. Entonces, moitos dos temas hai que estudialos, que son temas económicos, que é o cambio de gradas e todo eso. Necesitamos tamén as axudas de outras administracións, como necesitamos para o tema do alumbrado, e, polo tanto, é un tema de valoración que non se pode dar unha resposta, non se pode dicir, sí, vou non facer, e telos así 4 anos, sí, e despois non facer nada. Eu, cando prometo unha cousa, estudio, digolle sí, no, eu miraremos. Por lo tanto, o rogo non quer dicir que o vamos facer inmediatamente, claro que o rogo, pois cada un é libre de presentar os rogos e facer as peticións que sean necesarias, pero despois hai outra parte que, como non temos unha máquina para facer diñeiro, nin moito menos, e menos nos tempos en que corren hoxe, pois hai cousas que son prioritarias e hai que priorizar outras. Me parece que o campo de fútbol, que nestes momentos, comparado con outros que hai por aí con categorías superiores, está bastante ben. E, de feito, o tempo que se está gastando nel en segar o campo e acondicionalo e todo eso, é un diñeiro moi importante que se está prestando, a parte da subvención que se dá directamente ao Club Deportivo Alfeo. Me parece ben que o pidan, cada un pide por sí, pero tamén deben de ter un prisma de mirar as cousas, unha visión global do que é o Concello, e tamén invertir en deporte, pero tamén hai outras necesidades dos veciños que hai que atender e que son prioritarias ao que é eso do deporte. Me parece ben que é un deporte aficionado, que enreda un montón de xente, pero non é unha cousa esencial que seña inmediata que haxe que deixar outras cousas por facer. Se atenderá e se mirará. Necesítase unha valoración. En cuanto faigamos unha valoración dos costos, ya pasaremos e entón tamén cada un, me parece ben que pidan que un grupo de amigos, eu pensei que era unha directiva, que era un club, unha asociación deportivo-cultural, pero parece supostexe diferente, que é un grupo de amigos. Son amigos e máis tamén é un ente institucional, non? Que onde ten un estatuto e ten unhas normas que cumplir. E, por tanto, desde o Concello estamos facendo o máximo esforzo posible, tanto presupuestario como con os medios que temos para prestar todas esas cousas. Vale. É un grupo de amigos, pero ao mesmo tempo é unha directiva da cal eu son vocal. Sí. Non lle quito a súa categoría de vocal e o seu, me alegro que seña, a que participe. Como participaron outros antes e todo eso. Moitas gracias pola súa alegría. Sempre lle importou moito o deporte. Insisto en que o rogo é en resposta a ese escrito. Non é un rogo de para a semana que ven se cambien as cando teñamos estudiado, cando estudiamos estudiado, xa lle contestaremos. Me parece ben que todas cantas peticións se fan aquí, todo eso, pero non vai ser inmediato. Tampouco vou engañar, nin a usted, nin aos da directiva, nin aos aficionados, nin moito menos. Non fai tempo que non engaña a nai. Isso é verdade. Gracias. A usted. Algo máis? Algo máis? Nada máis. Vale. Máis preguntas? Pardiñas? Sí, gracias. Si teño unha pregunta e 3 rogos. A pregunta é unha pregunta que nos fixeron varios veciños sobre a limpeza e desinfección dos contenedores, dos colectores de lixo, logo, para saber se xunto coa limpeza que se fai habitualmente se fixo tamén algún tipo de desinfección, digamos, pola situación actual, máis algo do que é a limpeza habitual, non?
si é así, bueno, esta pregunta ten varias, digamos, si é así, se se informou aos veciños e cando se fixo. Bueno, a desinfección contenedor por contenedor non se fixo porque me parecía que consideramos que era unha perda de tempo, dado que o momento que se deposita unha bolsa hai que estar vigilando que o veciño foi de inmediatamente desinfectar, que sería unha forma de contar. Me parece que eso de desinfectar así como se fixaron en certos concellos, me parece que é un derroche de tempo e de produtos, e o mellor resto de produtos que van ás alcantarillas e que van contaminar, que me parecía peor o remedio que a enfermedade. Por parte da empresa, ainda o lunes pasado, se fixo un lavado de contenedores todos. E do resto, pois, o miramos e dixen, bueno, tens que tarde cada minuto, deposita unha bolsa, tens que ir inmediatamente a desinfectar, porque xa pode quedar contaminado se unha persona que me parece que era unha perda de tempo, de medios e de recursos, que había que dedicar a outras cousas, e tamén, bueno, será un riesgo tamén para os usuarios, tamén era un riesgo para o que andaba desinfectando, non? De feito, se fixe unha desinfección por parte da Xunta de Galicia, que mandaron personal técnico, non? Nosotros tampouco temos a xente cos cursos, nin os medios para poder facer a desinfección, agás que a faigas por aí a brava, un operario se queima con lexía ou se intoxica ou faiga por non facer ben as cousas, pois a mí o que nos faiga. Entón, o que viñeron foi a vivenda comunitaria, fixamos unha desinfección nós con hipoclorito, antes que nos pediu de vivenda comunitaria, as barandillas e todo eso, pero despois xa nos avisaron que viña xente da Xunta, xa preparada, con equipos, e que iban a facer o centro médico e máis a vivenda comunitaria. O resto dos contenedores, pois, realmente non se fixo por ese motivo. Sorprende a resposta, en calquera caso, por eso eu facía varias preguntas. De non estar desinfectados, eu creo que debería que avisar aos veciños, porque dentro dos protocolos de actuación do COVID-19, pois hai máis medidas, efectivamente, se vostede decide non desinfectalos como alcalde, como xefe da Protección Civil do Concello, decide non desinfectalos, pois é a súa decisión. Eu non vou respetar, ainda que non o comparta. Pero debo dicir que os veciños deberán estar informados porque hai outros procedimentos que sí que se pode dicir aos veciños. Por exemplo, pois hai concellos que teñen protocolos de actuación para que os veciños non toquen as tapas dos contenedores, pois se decidiu que estuveran abertos, etc. Bueno, unha serie de procedimentos que usted pode mirar a normativa de lixo de outros concellos, e incluso en algún protocolo dos que incluso publicou o Ministerio, pois se podría levar a cabo. En calquera caso, bueno, pois está ben sabelo e creo que os veciños deberán saber. Respecto ás desinfeccións, xa que xa no tema, quería saber, creo que o centro o colexio público de Alfoz é máis a escola infantil, a limpeza, depende do concello. Quería saber que se estuvo en conta isto, non só nos orzamentos que acaban de aprobar, sino se xa desde a Xunta mandaron os protocolos por informar, por transmitir tranquilidade tamén aos pais, nese sentido. Vamos a ver, por parte, temos contratada unha empresa, o servicio de limpeza tanto da escola infantil como do colexio, o cal neste tempo que non houve nin actividade na guardería como no colexio, me parecía que non era oportuno estar ali mandando tempo e recursos. Desde o momento que notificaron por parte da guardería que se iba a apertura, se fixo unha desinfección total, e máis, aínda que se fixo un control da legionela dos termos, non por levar tanto tempo parada que podía haber un foco de infección. Por parte do colexio, desde o momento que tamén que empezaron, que de momento os profesores para a matrícula, tamén se fixo unha desinfección total do colexio. Está reforzando o tema da limpeza. Algo máis? Eu intervir un momento, Jorge. De feito, simplemente puntualizar unha cousa. Tanto no CEIP se fixo unha semana antes, é dicir, a partir do día 11, según estaba publicado no BOE, se recomendaba a limpieza dos centros educativos. Sin embargo, das escolas infantiles non falaba
en ningún momento. Por lógica, dixen, pois limpiaremos os dous. Se fixo esa limpieza especial e unha desinfección completa dos centros xa na semana do 11 ao 18. O CEIP abreu a semana seguinte para a matrícula e o que dixemos foi que había que facer unha limpieza e unha desinfección en profundidade nas zonas que se iban a utilizar, é dicir, no hall de entrada, nos despachos, nos baños da primeira planta. A escola infantil foi unha semana máis tarde, sin prácticamente marxen, pero xa tiñamos planificado o que era o tema da limpieza, e aí o que quedamos foi tamén, se fixo unha limpieza general, e despois estaba limpiando, e se está limpiando, aquelas estancias que están utilizando a diario. Mentras que non se fixo, ese tempo que estuvo cerrado ambos centros educativos, o que fixemos foi volcar esas horas que non se estaban utilizando, lógicamente, para limpiar espacios que non estaban baleiros. Se volcaron nos locales que tiñamos abertos, principalmente no Concello, porque era onde había xente traballando. E en Cultura, que prevíamos abrir esta semana, desgraciadamente non puido ser así, entón hai unha limpieza e desinfección diaria daqueles lugares onde se está traballando. Entón, por eso, nos centros educativos sí se fixo, pero a raíz das normas que poñía o BOE, é dicir, antes de que fora o personal a traballar para o tema das matrículas. Algo máis? Sí, pois, bueno, por alusións de un rogo, dunha pregunta que fixo Jacobo, pois quería dicir que efectivamente nese pleno de setembro o que pedíamos, unha vez que se aclarou que non podíamos estar na comisión, o que pedíamos era que antes da entrega dos pregos, que despois sí que foron públicos, exactamente, foron públicos, unha vez que xa non podíamos facer nada, que xa estaban aprobados, antes da entrega dos pregos, pudésemos opinar ou pudésemos dicir algo. Naquele pleno, eu creo recordar, non teño aquí a acta, como a acta, ao fin e ao cabo, tamén é unha redacción sucinta do que se dice no pleno, non sei exactamente o que pon, pero eu creo recordar que se acordara, por unha parte, facer unha comisión de seguimento, como usted moi ben di, e por outra parte, enseñarnos os pregos antes da súa publicación, por se tiñamos que facer algunha aportación. Pero, bueno, simplemente por aclarar. Respecto aos robos, por unha parte, pois, xa que non se aprobou ninguna das nosas emendas no orzamento, gustaríame, polo menos, que xa que o COVID-19 é un problema de todos, e non é un motivo para facer política, sino para mirar polos veciños, se pudera facer unha especie de comisión, da mesma maneira que hai unha comisión para aprobación de ordenanzas, unha comisión que sea consultiva, ao fin e ao cabo, obviamente vostedes están gobernando, vostedes toman as decisións, como moi ben dixo na súa intervención, que efectivamente, que dixo que tampouco tiñan que contar moitos con nosotros, bueno, pois eu pido, ainda que pense eso, pido que sí que conte, non sei se se podría, pido como rogo, que se faga unha comisión para, polo menos, contar con a nosa opinión para esas medidas que se van tomar respecto ao COVID-19. Outro rogo tamén é relativo a un punto do proxecto de investimentos, do anexo de investimentos, referido ao plan único, aos alrededor de 90.000 euros que se utilizarán en accesos veciñais. Entendo que non está todavía feitos os proxectos. Por lo tanto, gustaríame que se contara coa opinión non só nosa, que tamén sería interesante, senón dos veciños, agora de mirar cales son os accesos e os viales de titularidade municipal que máis necesidades teñen. En ese sentido, queríalle rogar que no sucesivo, algo que a miña compañeira, o cal me parece unha falta de respeto, a miña compañeira Carmen Geada, en certa maneira, se ninguneou unha resposta súa, que mire millor, tanto vostede como os servicios técnicos do Concello, que mire millor cando se certifican as obras, porque estánse asfaltando entradas privadas.
Eu se hai algunha maneira legal de que se poidan pavimentar entradas privadas, benvida sexa, póñase ao servicio de todos os veciños. Pero o que non podemos facer é que se faga e que encima que se negue. Eu aquí non teño o proxecto, o inventario de camiños, non teño diante de min e non lle podo dicir, porque sei que vai ser a seguinte pregunta, que vai me preguntar cales. Entón, eu non teño diante. Pero en calquer, se vostede quere saber a que camiños me refiro, non hai problema, e ainda que parece que eu son o goberno e vostede a oposición, contesto no seguinte pleno. Pero, bueno, sí que se están asfaltando entradas privadas con cartos públicos. E insisto, se iso é legal, benvido sexa, pero que entonces que se poña ao servicio de todo o mundo e non que se faga de forma arbitraria. E cando estuvo expuxo a miña compañeira, insisto, faltouse ao respeto. Eu naquele pleno, desgraciadamente, non puiden estar, pero faltouse ao respeto porque, como aquel que non sabía o que estaba dicindo. E sabía exactamente o que estaba dicindo. Entón, prégolle, por favor, que se teña isto en conta de cara aos investimentos, a esos alrededor de 90.000 euros que se van a investir en acceso. E, por último, queríame unir ao rogo do portavoz do Grupo Popular. Efectivamente, eu voulle dicir, non vou entrar en ningún tipo de polémica con isto, nin vou dicir se o que pide o Clube Deportivo Alfoz se pode facer ou non se pode facer. Pero creo que é unha boa costume que cando che fan unha pregunta respondas. Entón, a mí o que me pediron o Clube Deportivo Alfoz, pedironme que se lles respondera. Esta mesma semana, me dixeron, é dicir que, oi, cae pleno, mira, pois, a ver se lles podedes dicir que non respondan. Nada máis, solamente iso, non vou entrar, realmente eu non teño por que ter acceso a esa carta, porque foi ao Concello, non sei o que poñía, pero se preguntan, por favor, se lle responde. Vamos a ver sobre o anterior. Usted diga que sitio, xa dixen que se servirían os tubos que se poñeron en Beloude, que pon a masa común para acceso, para poder... Que non sexa suspicaz, que sempre ten que buscar as patas ao hogar. Non. Eu se quere mo pide, traigo un plano... É que tiña que xa esa información facía falta pedirlle. Cando fai unha acusación así desa maneira, é tan grave, deberá traer datos concretos. Perfecto, pois non teña problema que o vai facer. Iso, en primeiro lugar. Iso é unha cousa sine qua non. Eu acuso, pero non sei de que. Non, eu non acuso, eu estou dicindo que se usted é unha cousa bastante grave, que é unha prevaricación. O sea, somos demagogos, acusamos, mentimos e prevaricamos. Quen prevarica é quen goberna, perdona que yo diga. Outra das cousas, sempre se teño aquí, me dixeron, eu aquí gardo moitos protocolos e non quero saltar o protocolo. O presidente, o Club Deportivo Alfoz ten un presidente. Que sepa eu. Supoño que ese... Sí, eu simplemente, se lle cae mal, se lle parece mal que eu lle transmita, non entrei a opinar, eu transmito unha pregunta que me fixaron esta semana. Podinlle facer despois do pleno, non? Pero por alusións, como a fixo o portavoz do PP, eu tamén lle teño que dicir. O protocolo. A min hai unha presidencia, hai unha directiva que se ten que dirixir a mí, como se dirixir pola carta. Fixo por carta, parece ser. Sí, fixo por carta. Xa se contestará no seu momento, porque hai que facer unhas valoracións. A mí váleme, eu transmitirei iso. A mí váleme, eu non vou entrar en polémica. Me dixo fulano. Me dixo non, hai un presidente que é o portavoz, é o que ten que levar a voz. O resto, pois é igual que se vai usted por aí en nombre do Concello de Alfoz. Hai unha alcaldía e ten que ir ao nombre. Pode propoñer o que seña, pero hai que seguir uns protocolos. O primeiro que ten que facer o Club Deportivo Alfoz é seguir os protocolos. Non dicir, é dicir, hai un alcalde que está aquí todos os días na alcaldía, que se poden dirixir, que non coma naide, que ten a porta aberta a todos os veciños e que se poden, esas queixas que está dicindo usted, as pode dirixir aquí personalmente. É dicir, non dixo ninguna queixa. A min, xa digo, usted está quitando, leva todo o pleno quitando as cousas de contexto. Eu simplemente estou transmitindo unha pregunta que a podía facer despois do pleno, pero a circunstancia de que estes días non nos vemos, pero podía facer despois do pleno, pero por alusións, como portavoz do Partido Popular, o dixo, eu
Digo que, efectivamente, a min tamén me fixaron esa pregunta. Simplemente, non entro a valorar. Xa saben a quen lle teño que preguntar. Non entro a valorar porque eu non teño a carta. O sea, non teño por que ter a carta porque a mí non vai dirixida, vai a vostede. Iso a mellor lle dirixiuse mal coa pregunta. Deberá ser que debe dirixirse a min coa pregunta. A mellor dirixiuse, pois, así evitaba un paso no medio. Eu transmito-lle isto ao Club Deportivo Alfón, sin problema. Pois lle transmite, e por favor, eso, que eviten pasos no medio, que faigan directamente as preguntas a min. Que non... Xa lle fixaron por escrito. Eu creo recordar que xa lle fixaron por escrito. Non, xa fixaron, claro, pero xa se contestará tamén. Primeiro hai que saber o que costa as cousas e depois farase. Se se pode facer, vai se facer, pero tamén vense de gastar moitos cartos no campo de fútbol e non vamos deixar de facer outras cousas. Hai máis cousas en Alfoz que facer que non amañar o campo de fútbol. E como dicía o portavoz do PP, que ao alcalde lle gustaba o deporte, non sei, porque esas cousas non son para dicir. Pero, bueno, e de feito penso que lle debe gustar porque no deporte en Alfoz mellorou bastante neste tempo. É só iso. E tú sábelo tamén, Jacobo, que, bueno, a cousa mellorou, que estás metido, como dice na directiva do Alfoz. Eu, personalmente, tamén sei iso, o que mandaron o escrita toda, estáse mirando, e seguramente igual se pode facer algo, ao mellor non este ano, pero po ano, ao mellor se pode facer algo. É así. Señor Marrube, como dixen antes, o rogo era en resposta. Nadie dixo que se tiña que facer agora ningún tipo de obra. Solo responder ao escrito. No escrito tamén se pode responder, estudiarase, mirarase subvención, efectivamente, igual levarase a cabo no seu momento. Igual xa se está estudiando. Nadie expuxo que tuveran que ser agora, nin que se fixera, nin que xa había unha subvención, nin nada. Igual se está estudiando e igual se están facendo cousas e cando se sepa certo se pode facer ou non, darase unha resposta. Este equipo de goberno, o que di cando se dice que se fai, vaise facer. E, de feito, xa se está vendo nas cousas que se están facendo no Concello. Non se dice que se vai facer e despois non se fai. Vale. Bueno, hai que dar Hai máis cousas. Pola nosa parte, non. Se non hai máis asuntos e máis preguntas, pois cerramos o pleno e levántase a sesión. E moitas gracias pola vosa colaboración. Moitas gracias aos servicios da Diputación por facilitar esta ferramenta para celebrar o pleno. Hasta a próxima. Hasta logo. Cuidarse todo o mundo. Hasta logo. Buenas tardes, hasta logo. Bravo.